esa reunión este era sobre os proxectos educativos digitais. Entón vou presentarvos os participantes, que nos falta unha persoa, pero irás incorporando tan pronto como chegue, que un pequeno recado. A miña esquerda está José Moyano, que é o presidente de ANELE, a Asociación Nacional de Libros, gracias, Materiais do Ensino, que como tal coñece moi ben a situación en toda España, posto que ten que andar por todas as comunidades, debe ter máis kilómetros que Indurain na volta a España. Despois está Ana Guerra, directora de Obradoiro, que leva 25 anos neste tema e tamén creo que vai ter moito que contarnos. Sigue Xosé Manuel Mo, editor de Xerais, que tamén leva 18 anos traballando en materiais educativos, verdad, Xosé Manuel? Tamén vas ter moito que dicir. E despois, a que nos falta, que é Susana Trigo, é profesora de ensino secundario no IES Ponte Caldelas, actualmente imparte clases de xeografía e historia de historia da arte, que, como dicía, tivo un pequeno percance, entón, en canto poida, incorporarase xa á mesa redonda. E agora deixo entón a palabra e o sitio, por se necesita, a José Moyano. ¿Cómo se mueve esto luego? No. Si era para que no se fuera. Bien, pues buenas tardes a todos y a todas. Espero que no se duerma nadie porque es una hora mala, pero sobre todo porque el tema tiene bastante enjundia. Yo creo que todo el mundo, sea editor, sea profesor, sea ciudadano comprometido, siempre se pregunta esto de las nuevas tecnologías en el ámbito educativo, ¿cómo casa? ¿Qué se está haciendo y hacia dónde va? La verdad que es una pregunta que también los editores nos estamos haciendo continuamente, porque si os cuento la historia del año 80, y además os invito a que podáis acceder por internet a un artículo que se llama Las políticas educativas aquí en España, después del programa Escuela 2.0, hecho por el equipo de Manuel Arias, y que viene recogido en qué ha quedado todo eso hasta el año 2015, pues es una lectura, yo pienso que no solamente desde un punto de vista intelectual se agradece, sino que también tiene sus sesgos humorísticos, porque incluso el nombre que le ponen a todos los programas en todas las comunidades autónomas que se metieron en esta cuestión tiene lo suyo, para llamarle a las cosas con el nombre que le ponen. Y mencionaré algunas porque tiene algo más que la anécdota. Pero querría empezar diciendo que históricamente, desde el año 80, que casi nadie de los que estamos aquí habíamos nacido, pues empiezan las tecnologías educativas a implantarse en la educación, de una manera o de otra. Evidentemente, el foco, cuando está abordando el tema en los años 80, los años 90, el problema es que la cuestión tecnológica avanza tanto que no tiene parangón, ¿no? Decir en qué consistía el querer programar en un proyecto educativo de centro la incorporación de las tecnologías en ese momento con lo que hoy se habla. Incluso en el siglo XXI, que es cuando estamos haciendo la incorporación más masiva, sobre todo desde un punto de vista nacional y no autonómico o de veleidades que se le ocurre a un consejero o a un director general o a un proyecto de profesores en un momento determinado, como pasa en algunas ocasiones, sino como un proyecto nacional. Ya sabéis que desde el año 2008-2009, con el tema de Zapatero hasta el 11, se hace el único proyecto nacional que tiene un poco de configuración oficial, y que ya veremos también las consecuencias que ocurren de por qué no fructifica el tema, no solamente por una cuestión económica, sino por el enfoque que se hace desde un punto de vista pedagógico, que no deja de ser significativo, porque la historia nos viene a decir que por muchos fondos económicos que tengan, y en este caso la aportación de los fondos europeos para la incorporación de las tecnologías desde los aparatos, no parece que sea el mejor planteamiento para que
la formación del profesorado, el cambio metodológico, la incorporación de las competencias digitales vayan acompañando lo que es el derroche, entre comillas, que se ha hecho de cientos de millones metiendo aparatos que en algunos momentos ni siquiera han llegado ni a encenderse, ¿no? Como pasó en Andalucía en la segunda etapa de la modernización, que se llamó así, y que cambiaron hasta el mobiliario metiendo los ordenadores en medio de cada 2 alumnos y muchos no llegaron a enchufarse porque no había cable. O sea, estaba el pupitre, estaba el monitor y no había ni formación del profesorado, ni metodología, ni nada de tal, nada más que la inversión de 240 millones que se habían detraído de los fondos FEDER y que eso ha pasado en algunas otras comunidades. Quiero decir con esto que tenemos que venir de la historia y parece mentira que volvemos a repetir muchas veces los mismos problemas sin que haya nadie que tenga un poco de sentido común y diga, hagamos un planteamiento nacional. Y yo ya no estoy hablando aquí de una cuestión política. Cuando digo un planteamiento nacional es un planteamiento desde el Ministerio con una visión pedagógica de hacia dónde los ciudadanos y ciudadanas de este país, pues hacia dónde tienen que ir siendo educados por la incorporación de competencias digitales o de la incorporación de las nuevas tecnologías y que se pongan los recursos a ese servicio. Con todas las patas que se requieren, porque todos somos ya conscientes, al final del año 19, cuando vamos a comenzar la tercera década y con los objetivos de desarrollo sostenible de la Agenda 2030, que el objetivo 4 es muy importante, pero que está también en consonancia con el resto de objetivos que muchos tienen que ver con la puesta en valor de las competencias digitales en muchos ámbitos y que no tienen que ver solo en el ámbito educativo, sino en el compromiso de todo un gobierno, de una sociedad por modernizarnos. Ayer, no sé por qué, estaba yo viendo la Copa Davis en la caja mágica y cuando luego llego a casa me dio por poner, no en directo, sino programas que me interesan y en el programa que me interesaba estaba hablando de la robótica, cómo se iba a transformar probablemente el mundo con muchas pérdidas de puestos de trabajo porque la mayoría de las funciones, incluso los médicos, van a ser sustituidos por robots. Yo me eché a temblar, digo, yo eso de ir al médico que me atienda un robot, no me lo veo todavía y parece que va a ser de las profesiones que más se van a resentir. Evidentemente te ponían el ejemplo que ya hay de muchos restaurantes que están los robots sirviendo a la gente y que se ha convertido en un atractivo, que es que eliminan a los camareros nada más que para que el robot vaya con la bandejita y te la retire, te la lleve y todo. Cuento esta anécdota porque las cosas van más deprisa de lo que nos podemos imaginar. Yo hoy estaba comiendo con nuestra amiga Ana y no sé la de veces que hemos mirado el móvil para buscar información que no teníamos disponible, pero que evidentemente hemos dispuesto de esa información en segundos. Pero eso tiene su trascendencia. Lo que pasa es que lo que no podemos también es pensar que todo el conocimiento tiene que estar fuera. Algo tenemos que tener como estructura de conocimiento para poder acceder no solamente al conocimiento que tenemos que seleccionar, sino también para crear lo que ahora se denomina competencia, que mucha gente confunde la palabra, igual que se habla de inteligencia artificial y no sabemos probablemente mucho, yo el primero que no sé a qué me refiero cuando hablo de inteligencia artificial, pero bueno. Digo esto porque mi tendencia, como veis, es a dispersarme y lo que tengo que hablar es de proyectos digitales y acabo hablando de la inteligencia artificial. Pero desde el año 80 se están intentando incorporar las tecnologías en la educación. Evidentemente con muchos programas, muchos modelos y voy a referiros a algunos porque llama la atención. Por ejemplo, el programa Atenea fue el primer programa que se puso en marcha en nuestro país desde el Ministerio. Posteriormente reconvertido en el Programa Nacional de Tecnologías de la Información y de la Comunicación, que se llamaba PNTIC. Con la creación consolidada de los... Pensar que eso en el año 80 todavía las competencias no estaban transferidas. Y yo no voy a hablar desde un punto de vista político, pero pensar que ese programa nacional no cuaja porque inmediatamente se transfieren o se empiezan a transferir las competencias en las comunidades autónomas. Y con la cesión de estas competencias se elaboran políticas y programas de ámbito regional.
Y la sesión de competencias en materia educativa se elaboran políticas y programas que desarrollan durante un par de décadas hasta llegar al siglo XXI, donde cada una de las comunidades autónomas ha ido poniendo en marcha distintos proyectos. Esto empieza, si lo miras ahora con la perspectiva histórica, es muy curioso, porque parece mentira que un ciudadano o ciudadana de este país dependía de donde estuviera, que además la movilidad nadie te la impide. Tú puedes, algunos empiezan en Vigo y acaban en Santiago, pero otros empiezan en Ciudad Real y acaban en Cataluña. Pero pensad que los recursos disponibles y el enfoque pedagógico de la introducción de algo que se supone que tendría que ser tan importante porque se invierten muchos recursos, es absolutamente dispar y distinto. Evidentemente, si nos metiéramos ahora a analizar el currículo, que en el informe que lleva este año, que muchos habréis podido seguir, y la polémica que se desató cuando lo presentamos, pues fue impresionante, pero todo el mundo, y sobre todo si sois profesores o editores, entendéis que en este país las matemáticas tienen 17 currículos distintos, más 5 digo yo, porque no solamente están las comunidades autónomas, sino las versiones idiomáticas más las versiones bilingües. Pero en este tema, si empezamos a analizar los proyectos que se llevaron en cada sitio sin llegar a Escuela 2.0, que fue el programa nacional del año 2008 con Zapatero, pues sería imposible de retener porque son multitud. 15 comunidades entran de manera clara en seguir incluso ya el planteamiento de Escuela 2.0 y 2, que son por población muy importantes como Madrid y Valencia, desisten de entrar y de hacer solo pilotos que también tienen sus consecuencias en la posterior puesta en marcha de lo que son los contenidos digitales. Pero imaginaros, desde Extremadura con el proyecto Escolario, Galicia con el proyecto Avalar, Murcia con el siglo XXI, Valencia con el Jure, Anticípate en Aragón, todos empezaron a hacer proyectos, pero proyectos que no se mantenían tampoco en el tiempo, sino que se transformaban con otros proyectos que integraban, como pasa por ejemplo aquí, si pongo el ejemplo de Avalar, cómo se desglosa luego en el digital o cómo se modifican los criterios de intervención o de actuación de un año a otro. Me quería, simplemente por hacer una referencia, porque sería absurdo relacionarlos todos, leer algo que me llama muchísimo la atención, ¿no? Como sistema de apoyo en los centros educativos y del profesorado, en la utilización del portal ECO de Escuela 2.0 se potencian dos servicios que ya existían, como son el portal Medusa como apoyo pedagógico y el centro de atención al usuario que se llama CAU-C como apoyo técnico. Como novedad se crea el área de tecnología educativa, ATE, y Medusa queda integrado en dicha área. Cuando digo esto es el resumen de la actuación de una comunidad autónoma, no digo el nombre, digo que muchos lo habréis oído decir, pero esto es un galimatía, que es que han puesto un equipo de responsables y ese equipo se inventa una cantidad de situaciones que no cristalizan en nada real, sino que lo que hace es distraer la atención, bajo mi punto de vista, y sin unas consecuencias pedagógica ni en el ámbito del contenido, ni en el ámbito de la metodología, ni en el ámbito de la formación del profesorado, ni en lo que sería una modificación significativa del desarrollo de la competencia digital, por mucho que luego en negro sobre blanco lo pongan como objetivo. La creación de un nuevo proyecto institucional para la integración de las TIC y el proyecto TSP o Tecnología al Servicio de las Personas y Gestión del Conocimiento y cuyo ámbito de actuación son los centros de educación primaria y secundaria, se continúa en la línea del modelo 1 por 1 en el sentido que contempla las tecnologías en el aula y, por tanto, la creación de las condiciones óptimas de accesibilidad y de conectividad. Lo que quiero decir con esto es que así podemos pasarnos las 30 páginas que tiene el informe analizando todas las experiencias de una comunidad con otra y sin que veas que realmente haya ni un planteamiento serio
de lo que va a ser el desarrollo del contenido digital, la incorporación en las aulas, la formación del profesorado consecuente y la habilitación de recursos consentidos que hagan posible la colaboración del sector editorial con el sector tecnológico, con lo que se supone que tendría que ser la integración de un paso de calidad en la implicación pedagógica de todo esto. Llegado este tema, y como quería haceros un poco lo que hemos sufrido, entre comillas, con el desarrollo tan poco organizado de los últimos 20 años, pero que me remonto incluso a los años 80, donde yo no tenía una actividad editorial y que lo que he hecho es recoger de la información de la que dispongo, pues he querido hablar un poco, ojo, haciendo un paréntesis, el inicio de este desarrollo en los años 80 y 90 también tienen implicaciones mundiales. Es decir, no es solo que España comience a tomar iniciativa y que coincide con las transferencias competenciales a las comunidades, sino que a nivel mundial también hay una apuesta de la OCDE por hacer todo lo posible sobre todo en una serie de países como son Corea, Japón, América del Norte, incluso el proyecto que ha tenido más continuidad, ya sabéis que es el proyecto que ha habido en Uruguay, con el tema de poner un ordenador por niño que todavía se mantiene en Uruguay en el tiempo y que Negroponte lo ha utilizado desde un punto de vista político en su estrategia por incorporar las nuevas tecnologías a la educación. Pero ese apoyo desde un punto de vista también europeo, mundial, de la OCDE, no ha cristalizado tampoco en una política que sea general para todos. Yo no sé ahora si esto tengo que pasarlo. Aquí es. Pues centrándonos en el tema de los proyectos educativos digitales, el reto, yo desde mi experiencia y la experiencia que tengo sí que es variada, como decía Chu en la presentación que ha hecho de las funciones que un presidente de la Asociación Nacional de Editores tiene aquí en este país, que es relacionarse con todos los responsables de las administraciones, pues quería señalar que el reto de la digitalización se mantiene. Actualmente las editoriales publican más de 18.000 títulos en formato digital. Es decir, no estamos fuera de lo que es la carrera digital. La semana pasada se celebró, y no sé si alguno asistió, a SIMO en Madrid. Y si veis cómo se estructura SIMO, había 3 grandes tecnológicas, Samsung, Google y Microsoft, había 5 o 6 editoriales que están haciendo una apuesta significativa, por lo menos allí presente, otras la están haciendo y no les pareció oportuno asistir por H o por B, y había comunidades autónomas que se visibilizaba cuál era su desarrollo de las plataformas tecnológicas que están poniendo en marcha. Ojo, eran 5, no había 17. Pero bueno, SIMO era lo que era. Pero nosotros tenemos 18.000 títulos en formato digital, que es una barbaridad. Más del 35% del total de títulos publicados son digitales. Número que además no para de crecer, a pesar de que hay una gran inestabilidad curricular, algo que afecta tanto a digital como a papel, y que la facturación digital no justifica ni siquiera la inversión que se realiza. ¿Por qué no llega esa facturación ni a un 4% del total de la facturación de lo que se vende en contenido educativo? Esto es algo para conocerlo. En los datos que tenemos del comercio interior de Estados Unidos, incluso el libro que no es de papel, que no es educativo, el libro digital de literatura, etcétera, ha pasado en los 2 últimos años a tener recesión, es decir, que no avanza y no crece, sino que decrece, por lo cual también es un dato que no debemos obviar. ¿Asumimos el reto de la digitalización como editores? Pues sin duda, no hay dato más palpable que el que estoy señalando ahí. Sin embargo, se ve gráficamente que con la apuesta de la inversión digital, la facturación es la que es, y el gráfico es significativo. También podemos entender que se está
apoyando modelos mixtos, híbridos, o donde la licencia digital es un complemento que hasta ahora en muchos de los casos se comercializa de manera integrada dentro del proyecto en papel. La verdad es que una de las posibilidades, en un porcentaje muy significativo, son así. Pero el uso que se hace de la licencia digital o de la incorporación hay que analizarlo también si es igual que en la venta de papel, porque ya os puedo decir de antemano que no es así. De hecho, algunas empresas dejan en manos del profesor que activen la licencia digital del alumno si quieren o no quieren. O quizás de esto Ana nos va a contar que es una de las empresas que optaron por ese modelo como una de las opciones, porque tienen otro. Voluntad de colaboración con las administraciones públicas, por supuesto, pero es que también hay que tener en cuenta esa voluntad de colaboración de las administraciones no viene solo en una dirección, tiene que ser que las administraciones estén receptivas, y el problema que estamos teniendo es una falta de receptividad en algunas ocasiones, o en otras los cambios que tienen en planteamiento. Y voy a poner un ejemplo ya que estamos en Galicia. Vamos a ver, es imposible que se invierta de manera significativa con un planteamiento de una Consejería de Educación o de un gobierno de Galicia que lo primero que hace es marcar una intervención en el sector de tal calado y de tal magnitud que impide el que se pueda invertir en el mundo editorial en esta comunidad. Primero porque es la que más tarda en cambiar los libros. No hay ninguna que tarde 6 años como criterio. Pero imagínate porque no han puesto 10 o 33, porque es que yo lo que no entiendo, un partido liberal, que se llama liberal, intervenga en un sector de una manera tan brutal, porque aquí habría que cerrar las empresas y abrirlas cada 5 años, si es que uno quiere o tiene ganas, porque esto es ir contra la línea de flotación de una industria que además tiene un matiz que no hay que obviar, que es que estamos en una comunidad con lengua propia. Y si queremos realmente el que esa lengua perviva y pueda estar jugando un papel de identidad social significativo, pues habría que apoyarla. Y las que están apostando es los que están manteniendo los puestos de trabajo y los que están tomando una opción clara porque hay una edición en gallego. Bueno, pues, ¿qué sentido tiene que un partido liberal intervenga de esta manera tan brutal, haciendo que los efectos sean tan nocivos y perversos? Y la voluntad siempre ha sido colaboración. Todas las reuniones que hemos tenido con todas las consejerías, consejeros y consejeras, con todos los directores generales, se ha manifestado de esta manera. Y sin embargo se inventan un modelo que ahora analizaremos que es injustificable, no solo por lo que acabo de decir, que es la única que marca los ritmos de cambio con esa periodicidad tan alta, sino que además interviene en el modelo digital que vamos a analizar a continuación, si os parece, y ya termino. ¿Cómo queremos colaborar? Pues afrontando el reto de la digitalización. Desde el primer minuto, la colaboración que llevamos no solo con el Ministerio cuando se quiso crear el punto neutro, sino con todas las otras administraciones, con todos los proyectos, siempre ha estado presente el mundo editorial en los desarrollos de todos los proyectos digitales. Y ahora mismo el proyecto más estable, y siempre lo digo, que es el de Extremadura con Escolarium, pues llevamos un montón de años perfeccionándolo y haciendo además que el primer estándar que hubo que ponerse de acuerdo desde un punto de vista editorial para que funcionara, como fue el desarrollo de Marsupial, que se inició con la experiencia de Educatum 1x1 con el proyecto de Escuela 2.0 de Cataluña, pues se hicieran cargo en Extremadura de desarrollarlo y de ponerlo, y ha sido todo por los acuerdos que hemos llegado con la Administración para que sean las licencias privativas más las que quiera utilizar el profesor de carácter público, como son las que hay en Agrega, o a través de los planteamientos que hace el INTER, Instituto Nacional de Tecnología Educativa y de Formación del Profesorado, pues que ponga a su disposición. El reto conjunto era poder encontrar un alineamiento digital que respetara la libertad de cátedra. Fijaros, y no voy a calentar más con la cabeza, esto es un derecho constitucional, que Galicia está en contra de él con la actuación que está haciendo en el proyecto Avalar.
no permite que los profesores elijan y ejerzan su libertad de cátedra. ¿Por qué? Pues porque el modelo que han puesto en marcha con el ISGAL es un modelo que lo que hace es que solo puedan elegir. Si yo quiero poner inglés y utilizar el ISGAL, tengo que coger los contenidos que se han puesto disponibles ahí, no los que yo quiero. Eso de un partido popular, un partido liberal, ¿dónde entra en la cabeza humana que haya una consejería que haga un desarrollo que va en contra de un derecho constitucional? Bueno, pues esto lo podemos decir más alto, pero más claro me parece a mí que es imposible. Y sin embargo, siguen R con R con ello. Ya lo hemos puesto también en conocimiento, evidentemente, de los portavoces de educación del Congreso del partido y se echan las manos a la cabeza. Lo que no sé yo es si hay que modificar a la Sociedad Antega, o que es la que toma carta en el asunto y pasa por encima de educación para poner ese modelo, que es lo que a mí me parece que hay detrás de esta situación. Que la señora Pereira pues se dé cuenta de que está yendo contra la Constitución. Pero bueno, tendremos que utilizar también otros recursos disponibles, que sería la judicialización, porque parece que no hay otra manera. Es decir, que cada docente libremente pueda elegir la editorial o el uso que quiera de los contenidos que desee. Algo más complicado que en el papel, ya que impacta con la experiencia del usuario, del alumno, y con la protección de datos. Esto también son temas que hay que considerar y que tener en cuenta, pero lo dejo a los compañeros para que lo desarrollen. Y quería plantearos que cómo estamos colaborando con todas las comunidades. La situación de partida. Cada editorial dispone de su propia plataforma, donde incluye sus contenidos digitales. Y ahí pongo algunas de las más representativas. El alumno necesita un usuario y contraseña diferente para cada editorial. Dependiendo de cada editorial, se accede por una web o aplicación. El docente tendrá que entrar en cada plataforma. Bueno, pues esta es la colaboración que hemos hecho con las que están funcionando relativamente, que es la administración la que pone una plataforma en la que nosotros nos integramos desde las nuestras y que hace que la experiencia de su usuario sea amable y a través solo de un acceso. Y donde hay un tema que no podemos olvidar, que es que el desarrollo tecnológico hoy está muy integrado dentro de la protección de datos. No sé si me explico. Y esto es un tema muy importante, que es que hay que asegurar que la plataforma que estoy poniendo en valor, el manejo de los datos, etcétera, estén suficientemente protegidos para que no vaya contra esta ley que cada día nos preocupa más, y además trabajando con menores. Situación conseguida con la que se logra colaborar. Pues hemos logrado integrar que sea una plataforma única de acceso, que el alumno necesite un solo usuario y contraseña, que el alumno accede siempre por la misma web o aplicación móvil, que el docente solo acceda a un lugar para ver las calificaciones, etcétera, etcétera. Los datos personales de los alumnos son almacenados por la administración, no por la editorial, etcétera, etcétera. Es lo que conocíamos como la experiencia de desarrollo del nodo neutro. Decisiones técnicas. Desarrollar el protocolo marsupial, que es el estándar que hemos logrado desde que Extremadura puso en marcha Escolarium, y la aplicación. Y termino, para que conozcáis cómo está la situación ahora, y no me quiero meter en experiencias de Europa alemanas, porque también esto tiene mucho que hablar, ¿eh? La experiencia de Los Ángeles con Apple y con Pearson, que fue un fracaso después de invertir 2.000 y pico millones de dólares y que no pudieron poner en valor, es una cuestión para hacer una jornada solo sobre ese tema. Pero también de las experiencias que se están desarrollando en Japón, en Corea, en Shanghái o en otros sitios, sería muy significativo ver cómo se enfoca la experiencia digital, y nos llamaría la atención mucho de la variedad, también pensando que de las patas necesarias para que esto se desarrolle requieren, como todos entendemos que es así, además de una buena red de conectividad, que aquí se está avanzando bastante porque ya hay 8 comunidades que han desarrollado a través de escuelas conectadas el proyecto de conectividad de alta velocidad, pero que también lo que no se está trabajando de una manera lógica es el desarrollo de la competencia digital del docente, que para mí
es fundamental antes de poner en marcha muchas de las otras inversiones multimillonarias que con los fondos FEDER en algunos sitios se están haciendo o que ponemos aquí como experiencia. Ahora mismo la realidad, Andalucía está con 400 y pico centros desarrollando lo que se llama el PRODI, que es el proyecto de digitalización de los centros. Escolarium es la que lleva más tiempo, no evidentemente con menos centros porque es una comunidad más pequeña, pero sí tiene integrado el modelo que nosotros ponemos como ejemplificación porque es el más sostenible y el que tiene más lógica y que no ingiere de una manera directa en nuestra actividad. Avalar, que ya lo tenéis, aunque ya sabemos que de Avalar se deduce el proyecto que la resolución de este año es EDISGAL, pero la concesión es esta. En Canarias se ha puesto en marcha, pero con muy pocos centros, USTICE, que vete tú a saber qué quiere decir. En Castilla-La Mancha, el proyecto Carmenta, que está en 158, pero no de forma completa, sino esporádica en algunas áreas y por algunos profesores. Y en Madrid Digital, que es la experiencia que está funcionando. Tenemos otros pilotos, como puede ser Murcia, o como puede ser en el País Vasco o en Navarra, pero son también actuaciones muy puntuales. Realizado, gracias a la situación conseguida, diferentes comunidades autónomas han aplicado este modelo, destacando los proyectos de Educar 1x1 en Cataluña, Escolarium Alejandría en Andalucía y Aula 21 en Murcia. Son todos modelos muy parecidos. Lo que también os tengo que contar es que la experiencia de desarrollo, y pongo el ejemplo de Galicia, a pesar de todo lo conseguido entre el sector editorial y la administración en este tema, la Xunta de Galicia no ha querido hacer uso de ello. El proyecto Avalar, proyecto bandera de digitalización educativa en Galicia, nunca ha tenido intención de utilizar un nodo neutro, algo que permitiera que un docente pudiera utilizar los contenidos digitales que deseara. La solución Avalar basa por contratar únicamente a una editorial. Actualmente son 3, por conjunto de materias. El docente tiene que utilizar exclusivamente dichos contenidos. Evidentemente, esto atenta contra la libertad de cátedra. La Junta de Galicia podemos entender que da la espalda a través de EDIGAL, ya que el docente solo puede utilizar una muestra muy pequeña de contenidos digitales y se propone a los docentes además, que es la última experiencia, que yo ya esta sí que no le veo sentido, es que sean los profesores los que se liberen de horas docentes para crear sus propios materiales, pero no para ellos, que eso lo entendería, sino para que sean los que se pongan a disposición en la red para que sean utilizados por el resto del colectivo. Algo que yo entiendo que no va en su tarea profesional. No os canso más y además yo lo que quería era que no durmierais, no sé si lo he conseguido, parece que sí, y crear polémica y daros las gracias por vuestra atención y estaré dispuesto a responder a las preguntas si es que las sé. Y le doy paso a mi amiga Ana o a mi amigo... E aproveitamos para que veña para a mesa Susana, que acaba de chegar con un problema que tuvo co coche, que vexo que se solucionou, pobre. Salta aquí, Susana. Aquí. ¿Te pones aquí? Despois metes aí o bicho, está funcionando. No, pienso no, en rede, directamente. Ah, en rede, vale. Sí. Pois está funcionando. Temos aquí a técnica. Auga. No, no pasa nada, sí. Pobre. Deixeino tirado, o coche. ¿Se está roto? Sí. Porque no te has comprado un coche tecnológico. Será, pues iba a facer un auténtico de sí. Ai. O sea, para ti non che ven, só le perdiches aquí. Falaches ti a tua intervención que xa coñecía, entón agora... Ah, moi ben. O sea, que chego máis ou menos... Nunca la mandamos por el stream. O sea, está en streaming. Vale, guai. Boas tardes a todas e a todos. Realmente a intervención esta é conxunta entre Ana e mais eu. Non sabíamos moi ben como organizala, non queríamos poñernos aquí a explicar especificamente os proxectos digitais que desenvolvemos no seu caso Obradoiro e no meu caso Xerais. Entón chegamos a un acordo de facer unha pequena contextualización centrada sobre todo en Galicia, de como está este aspecto da digitalización no ámbito educativo en relación coa industria editorial.
pero dá a impresión de que algúns destes temas dos que vou falar eu xa os desenvolveu de maneira moi certeira Moyano, José Moyano, que sabe disto máis que a min. Aínda así, creo que hai algunhas cuestións que serán distintas e, polo tanto, espero que poida achegar algunha información de interese para vos. O primeiro que quería comentar eran estes antecedentes. Falaba José Moyano de que os antecedentes da implantación das tecnoloxías da información e da comunicación, das novas tecnoloxías nas aulas comezaban xa na década dos 80, é certo, pero digamos que tal e como hoxe concibimos a digitalización da educación como escola 2.0, que tamén o comentaba, foi promovida no curso 2009-2010 polo Ministerio de Educación do Partido Socialista naquel momento e denominábase precisamente así, Programa Escola 2.0. Este programa estaba elaborado polo Instituto de Tecnoloxías Educativas e esteábase en 5 eixes de actuación básicos, digamos, que eran a digitalización das aulas, isto é, dotar as aulas de recursos tecnolóxicos tanto para o alumnado como para o profesorado como para a propia aula, e isto consistía en, tamén facía fincapé antes el, digamos, en dotar de medios tecnolóxicos físicos, o que son ordenadores, portátiles, encerados digitais, as aulas. Despois tamén iso conlevaba, evidentemente, unha conectividade e interconectividade tanto dentro da aula como cara a fora da aula. Tamén se falaba de algo moi importante, que é a formación do profesorado para poder implementar estes aspectos das novas tecnoloxías na aula. Falábase tamén de recursos digitais. Aquí comentaban que había que fomentar o desenvolvemento e creación de contidos digitais e que o profesorado e as aulas debían ter acceso a novos materiais digitais educativos para a súa difusión e o seu uso. É curioso porque aquí neste punto, por un lado, para o acceso aos recursos digitais falábase do seu uso, do uso dos recursos que estaban no proxecto Agrega do Ministerio, pero tamén falaban do fomento por parte da industria editorial para a creación de recursos contidos educativos digitais adaptados evidentemente ao currículo oficial. E despois había un quinto P, que sería a implicación do alumnado e das familias na custodia e uso destes recursos digitais. Este é un aspecto tamén interesante, digamos que non se limita só o aspecto digital ao que é as propias aulas, senón que tamén digamos que chega ao ámbito familiar. A nivel de Galicia, por un lado, a raíz dese programa Escola 2.0, dende o curso 2010-2011, ou seja, un ano despois, empezouse dende a Consellería de Educación e coa colaboración de Antega, empezouse a implementar o proxecto Avalar, do que tamén falou xa José Moyano. Este proxecto Avalar é un proxecto selectivo, exixía determinados requisitos técnicos, evidentemente, dos centros tiñan que ter uns requisitos técnicos para poder adscribirse a este proxecto, tiñan que ter unha conectividade determinada. Non todos os centros de Galicia contaban, nin contan, na actualidade, con determinada banda ancha nin determinada velocidade de datos, e iso
sabémolo nós que somos editores porque temos contacto cos centros e sabemos cales son as dificultades a que se enfronta o profesorado a hora de, incluso querendo implementar as novas tecnoloxías nas aulas, en moitos casos, verdade, que temos que fornecerlle os materiais nun pendrive porque non poden navegar, digamos, a velocidade adecuada. Despois, o proxecto viña acompañado dunha dotación de equipos informáticos que se encargaba de suministrar a administración para alumnado, o profesorado e a propia aula. Ia dirixido a alumnado de entre 10 e 14 anos, isto é, estamos falando de quinto e sexto de primaria e primeiro e segundo de educación secundaria, e, polo tanto, despois de segundo de educación secundaria, acabábase a educación digital. E os dispositivos, no que era o plan avalar, só podían ser usados na aula, ou seja, hai un armario, digamos, onde había que, ao rematar a clase, o alumnado tiña que deixar ali o seu ordenador. Despois, no 2014-2015, empezouse co proxecto Edisgal, que é, digamos, a superestrela digital da Xunta de Galicia nestes momentos, non? Xa comentou José Mollano moi acertadamente que se limita con este proxecto dunha forma abrumadora a liberdade de cátedra do profesorado. Os centros que se adscriben ao Edisgal, que, bueno, despois está outra cuestión que é de que maneira un centro decide ou non adscribirse ao Edisgal, non? Que iso é algo que do que tamén habría moito que falar, pero, bueno, unha vez que un centro, por un motivo ou por outro, se decide a escribir ao proxecto de Edisgal, só pode acceder nestes momentos aos recursos digitais que a Xunta ten no seu repositorio e que ela mesma se encarga de non sei por se son 2 anos ou cada ano, fai un concurso público onde concursan determinadas editoriais, pero nestes momentos só 3 editoriais, digamos, teñen contidos digitais nestes repositorios, a parte de recursos que elabora o propio profesorado, recursos moito máis dispersos, así, digamos, sin un criterio de visión conxunta dos materiais, non? Os dispositivos agora sí que poden ser utilizados tanto na aula como fora dela, e despois está o aspecto que publicitan moito dentro da administración galega, que é o da gratuidade dos materiais, que iso, claro, iso é algo moi importante, é moito máis nestes momentos en que acabamos de sufrir, como todos sabedes, unha crise económica importante e que, bueno, se as cousas non cambian moito, parece que imos camiño doutra. Que sucede? Sucede que se publicita esta gratuidade dos materiais, pero non se fala dos aspectos negativos que isto ten, non se fala da limitación, como dicíamos antes, dos recursos e da carencia dun modelo sistematizado dos contidos e competencias recollidas no currículo. Non se fala da necesidade que o profesorado que utiliza estes materiais digitais ten de recorrer a outro tipo de materiais complementarios en formato papel para poder desenvolver un adecuado proceso de ensino-aprendizaxe na súa aula. Non se fala da desigualdade que este modelo xera con respecto a outros centros que non están adscritos ao Edisgal por distintos motivos, ou alumnado que non está neses cursos, que non pode ter un ensino digital. A administración galega
a impresión de que buscou neste modelo de digitalización educativa, baseou, digamos, nas infraestructuras, na dotación de material, basicamente, pero deixou nun segundo plano un aspecto que consideramos fundamental, polo menos as persoas que nos dedicamos a elaborar material educativo nun sentido ou noutro, que levamos varios anos nisto, que é, digamos, englobar isto nun determinado proxecto metodolóxico, xa falaba tamén disto José Moyano, que é fundamental. Non se pode pensar solamente en en transformar a educación tradicional en educación digital. Non é pasar de dar os temas nun libro de texto en papel a dar os temas nunha pantalla digital e con recursos únicamente digitais. Iso non é unha digitalización educativa. Hai unha falta de reflexión pedagóxica enorme. Neste aspecto, queríamos ler ese texto que tedes aí, que é de Fernando Fraga Varela e Almudena Alonso Ferreiro, profesores da universidade, que nese artigo que publicaron en Innovación Educativa sobre, fixeron unha investigación en base a un cuestionario realizado a profesorado usuario do DISGAL, chegaron a unha conclusión que a mí me parece moi significativa, que é a falta de información sobre un modelo educativo da política valar e a opinión negativa do profesorado no referido á falta de apoios da administración educativa poñen de manifesto, que o papel das políticas se detén en facilitar o acceso, en facer chegar as tecnoloxías á aula, sen se preocupar do que ocorre con elas unha vez que están ali. A responsabilidade institucional da administración semella rematar na asignación de dispositivos e no seu mantemento. É fundamental deterse na valoración negativa destes aspectos por parte do profesorado, pois evidencian unha política tecnocéntrica que, debido á falta de apoios e reflexión pedagóxica sobre o valor da tecnoloxía nas prácticas educativas, pode fomentar o risco dunha educación que prepare o alumnado como mero consumidor destes medios digitais. Este é o medo que creo que temos todos, non? A que, digamos, estamos nun momento de, bueno, vamos a poñer máis bonita a educación poñendo ordenadores, poñendo ordenadores aos rapaces, poñendo encerados digitais, pero falta efectivamente unha reflexión profunda sobre este aspecto. Non podemos facer este cambio sin facer unha reflexión sobre o que son os dispositivos, o que son os recursos e o que é a metodoloxía didáctica que hai que implantar. Nestes momentos, xa saltando a un aspecto máis editorial, nestes momentos as editoriais educativas temos que afrontar diferentes perfis de usuarios das aulas digitais, de usuarios digitais nas aulas. O primeiro non é tan digital, ainda que ten matices. Por un lado está un perfil de usuario non digital, un profesorado que en xeral non usa ou usa moi pouco as novas tecnoloxías, non considera necesario a súa utilización como ferramenta educativa, é normalmente o uso exclusivo que fai de materiais en papel, sexa de creación propia ou sexa en materiais editoriais elaborados para esa etapa. Aquí, claro, non hai uso das novas tecnoloxías como ferramenta, digamos, de levar os contidos e os coñecementos cara ao alumnado, nin utilizar eses recursos digitais. De todas formas, hoxe en día todo o profesorado reclama das editoriais materiais digitais, no sentido de que ti non podes levarle a un profesor un libro de texto, un proxecto educativo, se non vai acompañado de unha proposta didáctica, por exemplo, en formato PDF e en formato Word, ou de probas de avaliación en formato PDF e en formato Word.
Quero dicir, iso é un uso da tecnoloxía moi básico, pero está aí tamén. Nós tamén, como editoriais, temos que ofrecer ese servizo. É a nosa, bueno, é unha das cousas que temos que facer. Despois está un perfil que podemos denominar híbrido, no que tamén se falou antes, que consiste na utilización de materiais en formato papel, tamén que poden ser editoriais ou non, complementando as clases e o desenvolvemento das aulas con ferramentas e recursos digitais de distinto tipo. Pois o normal é que o alumnado teña un libro un manual de referencia, e o profesorado tamén, pero que o profesorado mellor teña unha versión digital dese libro e que sexa un libro enriquecido con distintos recursos que poden explicar algún aspecto con materiais digitais que pode ser máis interesante ou máis motivador para o alumnado. E despois temos, podría ser ao revés tamén, este perfil híbrido, digamos. Este perfil híbrido podría ser tamén a partir de materiais digitais e complementarlo con materiais en papel, que por outro lado realmente un pouco é por onde parece que unha vez que todo isto se asente que poidan ir os tiros, quero dicir, non se pode, non son eu nin aquí para, pero parece o máis lógico que nin irse a un extremo digital absoluto, prescindir do papel, nin irse a un extremo só de papel, contando con recursos digitais que se contan hoxe en día, sexa o máis adecuado, non? Despois é un perfil digital, digamos, que en teoría, prescíndese dos materiais educativos e só se usan ferramentas digitais, dispositivos e recursos para alumnado e para profesorado, non? Digo en teoría de forma consciente, evidentemente, porque despois das estes casos que falábamos de Disgalen, que din que unha dos puntos de partida é a eliminación do libro en papel das aulas, pero despois vemos que temos coñecemento de que esas aulas EDIXGAL realmente son das que máis gasto teñen en fotocopios, non? Pero digamos que estes son os perfis que as editoriais nos temos que enfrontar para as que temos que preparar material. Nese sentido, nós temos que facer unha diversificación das nosas propostas absoluta para responder a esas demandas. Antes pola mañá xa comentaban un pouco esta historia, pero é así, non? Ou seja, tes que, tanto desde o que son formatos, o que son dispositivos, tes que ter os materiais digitais para iPad, para teléfono, para ordenador, para Linux, para todo tipo de plataformas, etc. Despois intentamos, iso que fixamos desde sempre, adaptar e perfeccionar a concepción dos materiais para atender, como sempre lo hemos feito, as demandas e necesidades do alumnado e do profesorado. Plantéxase nestes momentos, desde xa hai uns anos, pero é algo que non convén deixar de esquecer, a dicotomía entre o que é o libro de texto, propiamente dito, como se coñecía ata agora, e o que estamos facendo nestes momentos, que son realmente proxectos educativos. O libro de texto, como utilizamos, creo que a maioría dos que estamos aquí, non? Que era ese manual que tal, só un libriño onde viña todo e non podía sair daí. Iso agora está totalmente superado. Nestes momentos os proxectos teñen unha concepción englobadora, unha concepción de complementariedade con distintos materiais, de hibridación co que é libro en papel, libro digital, non excluinte con respecto ás distintas posibilidades, estou afondando un pouco no que xa dixen, que ofrecen os formatos e as ferramentas das que dispoñemos na actualidade, non?
Por iso, bueno, desde as editoriais o que facemos é ofrecer materiais tanto en formato papel como en formato digital. O que non podemos é acceder evidentemente a cotos privados, ou seja, no sentido de que, bueno, nestes momentos a administración está nos poñendo moi complicado poder ofrecer as nosas propostas ao ámbito escolar, quer dizer, así, non... As negociacións que nun principio se propuxeron foron con nós eran absolutamente inaceptables, e iso foi o momento en que se aproveitou para abrir un concurso público cuxo acceso está moi limitado para as posibilidades de algunhas empresas. E nada máis, non sei se me pasei de tempo, pero agora Ana creo que vos contará algo máis concreto xa do que facemos e das posibilidades que fornecemos. Moitas grazas. A ver se toco agora onde está isto. Pois moitas grazas por aquí á mesa un micrófono. Peligro, cortádeme porque eu enseguida podo pasarme bueno, quedamo aí un pouquinho. Pois o que decía Nónica, ao final, como tiñamos que facer un pouco entre os dous a panorámica, a miña misión era un pouco baixarme a contidos, concretar, e ao final non sei se parecera mal, pero tuve que puxen algunha mostra, veredes que vou por algunha mostra concreta de cousas que se están facendo, porque eu, a pesar de todo o panorama que nos acaban de expor moi ben, tanto Moyano como a Noli, pois en Galicia, a pesar de tal como estamos, ainda facemos cousas, e facemos moitas cousas. Somos positivos e seguimos facendo moitos proxectos, seguimos e estamos casi, non digo seguimos facendo, senón realmente nas empresas, comentábamos tamén antes na comida, pois os departamentos que máis están medrando, que máis están, xente nova que está entrando, son xa editores digitais, ou sea, estáse investindo moitísimo nos proxectos digitais, aínda que, como explicou neses gráficos Moyano, pois o mellor non é o que as empresas están sacando agora mesmo as editoriais, o que está o que supón na súa balanza de ingresos é moito máis por agora o papel que os digitais. Sin embargo, si que é como eu ás veces que son ainda editora en papel, aunque hai que facer moitas cousas digitais, digo, pero isto é un pozo sin fondo, estamos metendo aí recursos, porque contra o que pode aparecer que todo o que é digital é o que está aí, que é moito máis barato, que é moito máis que é gratis, que a rede todo o que é digital parece que está a acceso para coller, pois non, porque estamos a vanguarda, todas as editoriais, estamos investindo moito en tecnoloxía e, por suposto, en metodoloxía, en contidos, non? Entonces, estamos comprometidas, e eso todas, o meu coñezo un pouco máis, teño que permitir falar máis do que coñezo, que se inviste moito e que se intenta estar a vanguarda todo o que hai, seguimos facendo moitas cousas. Entonces eu concreto un pouco o que se está facendo en Galicia, e que non, claro. Entonces, pois que é o que nos está demandando o profesorado. Noli falaba que hai un profesorado, hai 3 perfils de profesorado, o híbrido, un profesorado híbrido, un profesorado digital puro, o que prefiro digital puro, e outro que é de papel. Pero tamén hai metodoloxías tamén que combinan todo isto, non? Entón, eu vou mir un pouco máis ao que nos están pedindo, non? Por exemplo, hai moita diferencia o que piden os de educación infantil, que non é o mesmo traballar non materiais digitais para a educación infantil que a traballar para primaria, para secundaria, incluso xa para bacharelato, non? En educación infantil
cando facemos o seguimento, imos aos centros e pedimos que precisas, que materiais precisas, todos din aplicacións, aplicacións, que ao principio non sabía moi ben, eu que aplicacións, que así como para o móvil, cousas que fagan. Pero bueno, é certo que eles o que utilizan non é un proxecto, un libro digital, é imposible cos nenos, pero sí que necesitan pequenas aplicacións para, como a xogos que vayan reforzando contidos, fanse moito para as áreas de lingua, para as áreas de matemáticas manipulativas, actividades soltas con formato lúdico para reforzar certos conceptos, e despois os dichosos portais web que, aparte de que é unha destilación ás veces moito máis básica, pero sí que os utilizamos e todos lle facemos os portais web por de infantil, por de primaria, onde lle colocamos, onde lle colgamos aí todo tipo de apoios e recursos. Un proxecto de infantil hoxe en día ten que ter audios, ten que ter contacontos, ten que ter xogos, ten que ter as cancións do proxecto. Imaginade, ao mellor están traballando con libro en papel, pero xa non se concibe tamén só un proxecto en papel, as fichas, ou máis outro traballo, as fichas de proxectos, sen ter todo este apoio que é fundamental de proxectos digitais, e que estamos facendo, e que creo que estamos facendo todos os editoriais moi ben, non estamos investindo moito aí nese apartado, non? En educación primaria, e xa xuntei secundaria aí para non andar facendo moitas páxinas, pois aí xa entramos noutro tipo de proxectos digitais. Están os libros digitais como complementarios aos produtos de papel, pero que non son imprescindibles. Isto é, nós con todos os libros que se venden en papel, faise o que nós chamamos, no noso caso chamamos o libro media, que é o propio libro en un formato que lle vas dando, que lle vas metendo recursos, que lle vas metendo vídeos que axudan a explicar, un libro que eles poden manipular, que poden preparar a clase, expor a clase con ese formato no celular digital, que, como dicía tamén antes Moyano, que é o noso caso, pois tamén ten unha licencia, todo o profesor que prescribe eses libros para os seus alumnos, os alumnos ten unha licencia cunha versión para eles, para traballar na súa casa ou para traballar na escola. Hai unha versión para o profesor, que é a que ten el, no que se lle dá todo o tipo de recursos que necesita o profesor, a programación de aula, os solucionarios, galerías para que poida ampliar, e despois hai a versión que interesa o rapaz non lle abres todo, só lle pos as actividades e recursos para ampliar, pero non todo o que lle das ao profe. O sea, de todos os libros en papel facemos dúas versións de libro digital. Estes son o que nós chamamos libros digitais complementarios para o libro en papel. Despois facemos portais de gamificación, así son os que non van unidos a ningún proxecto, ningún libro, pero ao mellor nos coñecemos, son como xogos educativos que se lle ofrecen aos profesores. Nós, no noso caso, tamén están en plataformas que se poden comprar que se poden baixar a través da Apple Store ou de Google Play, pero que se lle dan aos profesores que utilizan os nosos materiais e que collen un libro en papel, pois darse eses xogos educativos para a aula. Todo eso, que aí é onde eu vexo que se fai todo eso, e dices, o libro ten que soster de todo agora mesmo, porque esos son materiais recursos que se lle dan ao libro en papel. Despois temos os produtos blended, que lle chamamos, que tiña ali antes, saquei nunha outra mesa, pois, por exemplo, son os proxectos eses que vos enseñaba, os de primaria, de ciencias sociais e ciencias naturais. Ese xa se concibe o propio proxecto como un proxecto non é híbrido, senón que é mesturado. Non só os que traballen con eses produtos é necesario, é imprescindible que traballen, que teñan un portal digital. Todos os libros levan, compran un papel, pero ten unha licenza na que o rapaz necesita acceder a unha página web. Están controlados, por exemplo, nos primeiros cursos de primaria é un portal web feito os profesores para eles, no que non poden sair. No segundo ciclo xa un pouco máis, en terceiro xa ten máis liberdade e xa é máis aberto. Entón, nestes produtos que son os proxectos, o que fan eles realmente, o que se lle dá en papel é un caderno de traballo que ten que ir complementando, facendo, pero toda a información, toda a información que ten que estudiar e a investigación ten que facer a través da rede, un proxecto digital creado por nós. Despois están os libros digitais 100% puros, sen produtos de papel, pero iso tamén, sen produtos de papel non é tan así, porque todos os libros que facemos nós digitais puros, estes, por exemplo, en Santillana chamámoslle os libronet,
que naceron xa moitos anos aquí, precisamente a parte tecnolóxica levou unha empresa que agora está vendendo para Edisgal. De feito, se os vedes que vos vou enseñar algo, ao mellor recordamos os de Edisgal, porque a parte tecnolóxica, o motor de que movía eses contidos, creouse cando nós empezamos a facer ese libro. Empezamos a facer, lembro que era para Cataluña, porque Cataluña pois xa quería implantar uns proxectos digitais, así digitais puros, que eu acordo que dicían os meus compañeros cataláns, pois eso hai, ao mellor hai máis de 10 anos, xa paso o tempo, e pero é posible, xa vos nas escolas podedes implantar xa un produto así, digital puro, tendes banda larga, todos. Sí, pero aquí imposible, porque a máis coa dispersión de poboación que hai moitos centros que non ten banda larga suficiente para estar tal como están agora as aulas, con 30 alumnos ao mesmo tempo tirando, ou 30 ou 60, sabe cantos son, tirando dunha banda para estar descargando aí e traballando todos en rede, e dicen, sí, en Cataluña sí, e se eu na casa, aquí non todos os alumnos como van estudiar, porque eso era como un periódico digital, collías, que é o que ven sendo, como foi evolucionando. Entonces decían, sí, pero aquí, decíame o meu compañero de Barcelona, se non ten na casa, a volta da esquina hai unha biblioteca que ten rede aberta para Cataluña. Como están pensando, pois estes proxectos que se desenvolveron aquí, ao final tuvemos que facer o que eu participei, lembrome que me gustaba moito participar, porque a min sempre as tecnoloxías sempre me gustaron e isto parecíame que estaban facendo algo importante, e íbamos a reunións cos de Netes, que eran a empresa informática, pero os contidos eran nosos. Os contidos eran os do libro, entonces este é o contido que tens que pasar aquí. Ti non és editor de materiais educativos, nin sabes que contido, nin sabes facer libros. Nos controlábamos, pero a tipografía, os recursos, o deseño, todo, isto tens que lle pôr, aquí ten que baixar, o tipo de actividades, que actividades íbamos por, que actividades se podían pasar do papel a digital, cales non. E máis, soltáronse eses proxectos, tuveron moito éxito, pero o propio Cataluña, que naquele momento xa estaba moito máis avanzada tecnolóxicamente que o que podía estar aquí a escola, enseguida empezaron a pedir apoio en papel. Entón tuvemos que editar os cadernos de estudio que chamábamos, que era como se che falta luz, se non che carga, se che rompen os ordenadores, tens que ter un apoio en papel para estudar, porque se non quedas toda a hora sen facer nada, ou que faz, quedas no aire. Entonces, de todos os libros, facíamos como un caderno de estudio, e chamábamos, que tiña como os resumos, tiñan os cadros, unhas sinoses, tiñan uns cadernos de traballo que acompañaban, porque sós non funcionaban. E, de feito, ese proxecto de Cataluña cambiouse, xa quedou en nada, non serían como, non sei como están agora, pero aquela idea que tiñan, aquele digital puro, deixou de ser. A raíz de facernos eses libros, que decíamos, claro, parece que estamos inventando aquí o que é un libro digital puro, que por agora non había, pois foi o que foi evolucionando, son os que están agora, que temos, vos tamén tiñades un moi similar, porque tamén vos lo fixeran eles, con Netes, acórdome de ver o que decían o meu motor, e os que temos nós, pois siguen sendo aí. Entón, eu permitíme traervos unha pequena mostra do que se está facendo, porque falei así, entón, claro, os exemplos que teño son os que ten Santillana, de feito, collín isto que era, non collín secundaria tan siquera, collín primaria e infantil, para que vexades, un pouco xa o que vos decía, o que queren, os que están pedindo os profesores. Entón, en infantil, espazos para o profesorado e gamificación, aplicacións, xogos. Nós, isto témolo en galego, pois estes son proxectos de infantil, e faiselle a todos, ten un portal, ou pasaron. Por exemplo, este é o proxecto da horta, non lle puxen sonido, pero para que vexades, estes non son para o alumno, son para o profesor. O rapaz ainda non ten a capacidade de estar traballando con isto, que son 3 anos, 4 anos e 5 anos, son proxectos de ciclo. Entón, un pouco para que vexades, agora é como se estuvera entrando nese portal que teño aí. Isto é con 3D, ten música que eu non lla gravei, porque fixen así antecorrendo tamén. Entón, todo o que lle colgamos aí, colgámoslle os dosieres digitales, documentación de ampliación, adaptacións curriculares, todo iso que nos piden, as cancións que van traballando o proxecto,
eu son profe, estou buscando, despois quero para a aula, pois que teño a lámina digital, todo digitalizado, todo se digitaliza, que teño máis, pois teño recursos digitais, por exemplo, teño, non sei, me parei, un vídeo que está editado, que tampouco lle puxen o sonido, non? Entonces, este é a maneira que estamos facendo os recursos de infantil, por exemplo, que como vedes está en galego, e aquí, pois, demándase e quérese e podemos polo no mercado, non? Paso rápido, porque como me parecen todos, pasa... Ei, como paso aquí? Outra. Bueno, pois neses portales un pouco o que se lle pon, non? O proxecto aula, os recursos digitais, o sea, un pouco que vos resumido aí, pero todo o que se lle poría aí nese portal web. Despois, os exemplos das aplicacións esas que nos piden, de lingua castelá, aquí non facemos de galego, si non facemos, porque coas políticas lingüísticas que houve neste país a partir do 2009, pois en matemáticas xa non podemos facer nada para matemáticas en galego, e tamén baixou bastante o mercado do material en galego para infantil, como todos sabedes, non? Entonces, por exemplo, o que sería unhas aplicacións, que eu non sabía moi ben que era, pero unhas aplicacións de matemáticas, hai. Pois algunhas, por exemplo, estas cousiñas, mira, este ten sonido. Entonces aí, para que aprendan os números, 3, 2, ten que chamar a Adri, entón Adri contesta, non? O sea, son cousiñas. Son para la entrada digital. Hola, soy Adri y ahora mismo estoy de viaje por la selva. O sea, eso é que acertou ben os números o rapaz, non? Bueno, para a lingua tamén así do estilo, a verdade. Para ver isto así un pouco... Pois aí con bits de... Avión. Berenjena. Vale. Bufanda. Isto... Chocolate. Isto, claro... Conejo. Está moi ben, os profesores están demandando isto, non podemos cerrar os ollos con isto, non podemos ir solo ao papel, Coger. Digitalizarnos e facer todo este tipo Bailar. de cosas. Bufanda. Non sei se é algo máis interesante, bueno, pois incluso esa típica que pide moito dos trazos que van na entrada digital, que baixan, incluso estes son para facer contos, para narrar, pois nunha rá, nun estanque, tal, para contos digitais. Entón, xa en primaria, xa imos xa o que é máis el libro digital, o libro web. Bueno, primeiro puxen un exemplo dos proxectos Blende, que necesitan o papel e máis necesitan o portal web, non? Nos estes facemos moitos en Galicia. Por exemplo, este é un pantallazo dos que tiña onte no catálogo, todos estes, a merendar, a horta, vedes que son, o que vos decía, son proxectos, aprendizaxe baseada en proxectos, pero son curriculares todos, é o que nos están demandando, por ciclos, pois estes son os verdiños son do segundo ciclo, estes xa son do terceiro ciclo, os outros son de iniciación, cando ainda casi non de primeiro e segundo. Entón, poñemos un exemplo do que se investí tamén. Este é os nosos devanceiros os romanos, os rapaces entran, este sería o segundo ciclo, é un espacio web controlado, traballan, casi todo está xa pensado, e aquí pomoslle todos os contidos que ten que estudiar os rapaces e rapazas para cubrir o seu caderno, e tamén xa ten uns enlaces que poden sair, pero marcados por nós, non? Pode sair aquí, pode sair aquí. Pois, por exemplo, a ver, para que vexades 3D, como utilizamos, non? Eles aí ven unha cidade romana, non? Están os grupos de contidos, que eso está marcado no caderno, no bloque en que están traballando, como era a vida cotiá, Pompeia, unha cidade do imperio. No caderno márcaselle, cada vez que ten que acceder ao espazo web, márcaselle con unha... Bueno, está me sonando aí detrás unha cousa de lingua española. Vou baixar o sonido, porque eu lo mismo. Quitar isto aquí, non ten sonido. Quítame o son, por fai. Quítame o son, porque aí vaime... Pois aquí ten recursos para aprender, monumentos... Agora paroume. Aí, vale. Pois nada, diferentes monumentos romanos, pois a Lugo, pasa para aí.
Despois, unha cousa que gusta moito, tamén estamos metendo en secundaria, son a tecnoloxía 3D. Imaginades, ten unha cidade romana, poden movela diante para atrás transparente, poden iluminar o que o acueduto, o anfiteatro, van para explicar a clase, o circo, pero este material é para o alumno, non é o profesor tamén, pero este é o rapazo que vai estudiando con estas maravillas, que a verdad que dis, cando estudiábamos nós, lóxicamente temos que seguir por aquí e temos que seguir aproveitándonos das novas da tecnoloxía. Por exemplo, este é un vídeo que lle conta, que tampouco, agora que teño volume tampouco tiña, creo, de que pasou en Pompeia, que é onde parte o proxecto. Eles empezan con isto, que está Plinio escribíndolle unha carta de que pasou en Pompeia, que caeu, como foi. Entonces relátase o vídeo, van vendo imaxes, e eles daqui sacan información para ten que estar atentos todo o que se vai pedindo no caderno. Ben, agora xa non vou pararme tanto solo. A ver. Pasa. Me fai caso, tanta modernidade. Non está aquí. Esta. Non sei. Esta. Vale, pois xa pasei. Este sería un exemplo de libro media, que é o que vos digo que facemos para complementar o libro en papel. Estes son os que son complementarios pero non imprescindibles, o sea, un libro neste caso, bueno, aí hai un vídeo que mestura varios, non? Están os de lingua española, está ciencias da natureza, entonces ese é o entorno que tamén o cambiamos este ano para que sea máis fácil e máis amable. Eles ten o seu libro aí impreso digital e ten todos eses recursos, eses enlaces, o profesor, hai versión para o alumno, versión para o profesor, tamén o que vos decía, pois ve as actividades que vai facendo, pode facer búsquedas e pode tamén personalizalo. Aquí, bueno, pois é un exercicio, palabras con M, vou mover así para diante para que vexades. O sea, aquí había unha lectura, hai un contacontos, eso utilizámoslo moito para a lingua, non? Está a lectura e gravamos unha persoa, unha actriz, un actor contando contos. O libro permítelle para dar a clase subliñar, enmarcar para focalizar, para que se fixen en certa parte. Entonces, isto, pois fixademos aí rapaces, estou vos enmarcando isto. Permítelle incluso engadir eles algúns vídeos, personalizalo, gravar, por exemplo, agora aquí vai buscar un vídeo que está aí no proxecto e vai por no sitio que lle interesa a él para cando dé a clase, pois ir a porlle ese vídeo. Todo isto, collo o vídeo, e cando chegas á páxina vai ter ese vídeo, e no outro lado, pois vai por outro. Pois todo iso seguimoslo facendo é o que vendemos, que non vendemos, que é material complementario do libro en papel. Preguntáballe, teño aí o director comercial, preguntáballe outro día, cando estábamos preparando isto, o que decíamos que os profesores poden pedir as licencias para os alumnos, non? Porque unha vez que prescriben o libro en papel, pois ten acceso, xa non necesitan que pagar máis. Sin embargo, non moitos a piden, non? Os profesores sí que o utilizarán, entonces que tamén é certo que constatamos que a utilización do digital queren ter aí, pero tampouco os rapaces están os rapaces eles con eso na casa. Son poucos, a maioría é o profesor na clase, o que o pon, dase a licencia do profesor, pero non é do alumno. Que máis vos ensino? Bueno, Dios, quítame do meu orden. Pasa aí. Despois, estes que a mí tamén me gustaría facer, pero con matemáticas en Galicia non podemos facer en galego, pois son gamificación pura e dura para, neste caso, para apoiar as matemáticas, non? Hai pois exemplos de van con retos buscando nos planetas, bueno, paso rápido, para que vexades. Aí ten que ir, estes son proxectos, xogos que se fan para reforzar contidos de matemáticas. Bueno, estades vendo un montón de cousas. Todo isto leva a parte que todos os editoriais temos pois un sistema de avaliación que
que temos plataforma galega, valsantillana.gal, está totalmente, os estándares que están aí pois son sacados do currículum galego, cada un. O sistema permítelle a xestión dos alumnos, a asignación de ponderación de instrumentos de evaluación, xeración de probas, xestión de cualificación, adaptado aos requisitos da Consellería, por suposto, que iso tamén o comentábamos, que os profesores pídennos, profesores e profesoras, fíanse moitísimo, ten moita confianza en nós tamén eles, pero eles queren que lle damos todo adaptado, eles saben que o que nós lle damos vai estar adaptado ao currículum galego, non? Porque confían nos contidos que nós lle pomos. Despois hai o outro, o digital puro, o libro net, que o libro papel non é necesario, é multidispositivo, pode ser aí nunha tableta e nun ordenador. Enseño-vos un pouco que seguramente vos recorda, en Galicia non facemos por unha razón tal, que seguimos falando deso, seguramente vos recorda o que ao mellor están os de Edisgal, porque son os que en principio deseñou Netes e é un motor parecido. Pero bueno, nós seguimos. Agora Netes non está facendo estes libros nosos, estamos facendo xa nós e con moita, bueno, xa Santillana investiu moito nos departamentos de digital, con moitísimas empresas. Sería imposible que unha soa estuvera asumindo todo isto, non? Porque é moitísimo traballo. E como estamos, pois vedes como se llevan pondo medio entrevistas, pero sobre todo agora o que gusta moito é o 3D, non sei, creo que deixei algunha por aí no que había pois o de ver cousas, bueno, vedes que isto é primaria, non trouxen secundaria, pero un quinto de primaria, as lecturas todas cos contacontos, todo ese investimento non sabes o que é, buscar atores, gravar as lecturas, estudios, no caso galego, non para o libro que non facemos, pero si para outro, pois sempre temos bastantes problemas en topar xente con unha fonética, estamos transmitindo un modelo, preocupámonos bastante de que as fonéticas sean axeitadas, non? Pois este é o libro, un exempliño do que sería un libro net. Entonces, por exemplo, o que estamos tendo, vemos eso, aquí non puxeron os dos proxectos Blendides, que son necesarios, pero como desde a primaria, desde infantil, primaria, secundaria, estamos facendo cousas, non? Entonces, aparte, pois mirad os aspectos técnicos, todo o que temos que investir, todo o traballo que se fai e que se cambia, multiplataforma para que vaya para todas as, para Windows, para Mac, para Linux, multidispositivo, que sexan descargables, que a través da nosa aplicación ou das plataformas de terceiros, o que contaba Moyano, incluso xa vedes que lle estamos brindando pois atención directa, que iso pois os que traballan con Edisgal ben saben o que é ter que estar dependendo das axudas técnicas, pois incluso o nosa rede comercial pois vai, se ten algún problema técnico, poñe. Entón agora enlazo co tema que nos trae o caso, que é que non todo isto podemos vender en Galicia, non todo chega, pois no que non podemos facer é o libro net, que é a oferta 100% digital, porque a Xunta pois deixanos aí unha política esta de terra queimada, só poden chegar aos centros os contidos que eles elixen das editoriais que eles elixen, non? Sabemos tamén, xa o dixeron eles, pero repito, que non é real, que agora mesmo hai moito descontento. Eu con moitos, xa cando empezamos a facer este simposio, pois contactamos con moito profesorado, ven aquí Sonia, pero moita Susana, perdón, pero incluso hai amigas por aí que me ten contado como fai, que política está levando a Xunta, como intenta meter aos centros en Edisgal, non? Como se intenta acatar, como é o equipo directivo normalmente, o que decide é como o que decide se ascriben ou non ao proxecto. Entonces, moitos profesores chegan a un centro e non están con Edisgal e volvense tolos, porque neles ao mellor non querían ou non sabían traballar así. Despois, as críticas máis
máis comuns son pois que os contidos que non están de acordo que non lle gustan os contidos, que son contidos que non están adaptados ao currículum galego. Temos exemplos, ou tampouco é que este entrando no Edisgal, porque non temos outro traballo, temos moito máis mundo, hai moito máis mundo como vedes no digital a parte de Edisgal, pero, por exemplo, os primeiros contidos de lingua galega de primaria, de quinto de primaria, lóxicamente a licitación firmaron na Counetes no mes de xuño e o libro tiña que estar, os libros, as unidades tiñan que estar en setembro no colexio, nas escolas. É un libro, como vistes antes que dixo Chus, non se fai nun mes, nin dous, nin tres. Entonces, os contidos están feitos non por editoriais, senón por persoas colaboradoras sen moita corrección, e seren aí. Dache rabia ver como os rapaces que empezaron, os fillas do meu compañeiro, que empezou a máis bella hai 3 anos co libro de quinto de primaria, e detectamos os moitos erros, non uns moitos. Coméntase, agora chega a pequena despois de 3 ou 4 anos, creo que son 3 anos que se levan, e siguen estando os mesmos libros, con os mesmos erros, e dices, bueno, pero erros do calado de que, por exemplo, en quinto de primaria, en lingua galega, pois están estudando a literatura medieval galega, o sea, un rapaz vai odiar toda a vida a literatura medieval galega, cando é un contido de segundo, de primeiro, segundo, non? Entonces o profesorado está avaliando deses contidos e dixlle, pero como estás avaliando a miña filla destes contidos? Ai, como xa se pon nervioso, non está isto no decreto, porque eles fíanse, se é un contido que lle dá a Consellería, lóxicamente debería estar adaptado ao currículum, pois non está, a Consellería non ten control ningún. Realmente o que decimos parece que pesa máis o informático, Antega, que a Consellería. O sea, os contidos ten que sair de xente que sabe preparar os contidos. Despois, moita parte, moitos contidos fano os profesores e as profesoras, pois ten licencias para preparar. Algúns faranos ben, non vou entrar aí, pero hai outros que non, que de feito hai moitos que son conscientes e sensatos, e dir, eu non estou capacitado con todo o traballo que teño que facer, porque incluso xa non é que lle den licencias a todos, se ti és profesor, eles animante, profesor ou profesora fai contidos e subes ao noso repositorio, pois xa a decir, bueno, pero aparte teño 30 alumnos na aula, teño que avaliar, porque moitos profesores poden dicir, que non me chegan os contidos, non me gustan, non me chegan, necesito máis, pois preparos, e se preparas e douchos para ti, teño que avaliar, teño que levar non sei cantos alumnos, teño que preparar as clases, vouche facer contidos a ti para a xunta, bueno. E despois o que temos moi claro é que se non houvese o apoio do banco de libros, isto caía, porque a xente, os nenos e nenas que chegan ás casas con proxectos nosos de hai 8 anos, o sea, desfasados totalmente, o sea, nós xa estamos, chegan. Imaginade o caso, por exemplo, López Ferreiro, que está aquí en Santiago, as rapazas están chegando a casa con libros do coñecemento do medio, cando agora xa é ciencias da natureza por un lado, ciencias sociais por outra, que cambiou a lei, pois eles seguen con proxectos, apoiándose en proxectos de hai 8 anos, desfasados totalmente, o sea, entonces, ao final, os rapaces, claro, necesitan un apoio en papel, non todo pode facerse a través do digital. Entonces, para nós eso, a parte da liberdade de cátedra, que xa o dixeron aquí claro os meus compañeros, pois, bueno, a pobreza de contidos, que o profesorado poida elixir os contidos, é que están tirando do papel e das fotocopiadoras, pero duramente, para poder sobrevivir. Moitos, incluso nos chaman moitos profesores ás editoriais e dinos, por favor, dádeme unha guía, dádeme algo, que non podo traballar solo con eso. Que pasa? O profesor foi imposto ese programa, son os nosos clientes, os nosos amigos, a nosa xente, acabas lle dando, porque dices, bueno, pois a ver se te libras del, a ver se podes librarte, non é fácil. Unha vez que entran en Edisgal é moi difícil que poidan sair, porque nos deixan sair, non lle interesa. Únicamente o que lle interesa a Consellería ahora mesmo é que os centros que entran en Edisgal renuncian á axuda de compra de libros, e iso é o que aforran. Entonces, perdón, xa vexo aquí que mirando, vou pasar rapidamente, perdón. Dios, pois nada, que coa miña buscando profesores que utilizaran Edisgal, pois houve un profesor, neste caso o profesor disciplinado, que me dixo, mira Ana, vouche dar as miñas 10 razóns
para non usar Edisgal. Este profesor aprobou as oposicións, chegou a un centro de novato, estaba con Edisgal, e, bueno, estaba casi todos os días na editorial pedíndonos axuda, socorro, dádeme cousas, entonces desenvolvemos ademais moi ben, eu poño as súas 10, porque me pareceron, esos 10 motivos pareceronme interesantes, non? E un dicía que era a perda de tempo, dicía, en cada sesión de 50 minutos perdese os primeiros 5 ou 10 en agardar a que o alumnado se conecte. Esquecín o ordenador na casa, non teño batería, non me acordo o contrasinal, nas primeiras semanas de clase o tempo perdido ainda maior, ás veces clases enteiras. Falta de fixación de contidos, a adquisición de coñecementos é moito máis volátil. Actividades cumprimentadas de xeito automático. Desto contábame casos de que pois hoxe estaban estudiando co Edisgal unha pregunta, facían a resposta, para outro día puxo yo no exame, profe, eso non lo puxeches, non lo preguntaches, se vos lo puxen onte, non fixestes aí. Claro, o programa corrixe automáticamente, ti darlle a actividade, fai, hasta que se poña verde, pero nin te fixas. E o profesor, claro que din, trazabilidade, pode seguir, o profesor tampouco se para en ver en cantos intentos fixo cada rapaz eso, non? Despois decía que dificultades para o seguimento desde a casa, para os pais e nais é moito máis complicado saber o que ten que estudiar os seus fillos, entón, en algúns casos, ten que imprimir, acaban imprimindo os contidos de Edisgal por demanda das familias, o sea, gasto en papel, fotocopiadoras, é moito máis, e os rapaces estudiando en branco e negro, como sempre. Despois decía que eu isto non sabía, que ten un descontrol na aula, que o profesor ou a profesora non ten maneira de saber o que cada alumna está a facer no equipo. Eu pensei que estaban controlados, pero el decíame que parece que non. Os ordenadores de Edisgal teñen acceso ilimitado á rede e, por tanto, unha tentación permanente para o estudantado que en moitos casos só serve para que a atención se disperse. Descontento do propio alumnado, os rapaces e rapazas, que iso tamén me chamou a atención, a maioría están saturados de pantallas, o sea, que non é como a nós que non somos nativos digitais. Ai, xa pasei, perdón, que non están, que non, xa unha pantalla para eles xa non é un incentivo, non? Onde vou, non sei, sensación de falta de seriedade, eso tamén me fixo un pouco de gracia, pero di que sí, que como que perciben os contidos que lle dan en papel que siguen tendo como máis peso cos outros. Unha potencial fonte de desigualdade entre o alumnado, a maioría dos rapaces é certo que dispoñen de conexión na casa, pero hai nos que non, é que non baixan tampouco os contidos ou que se os baixaron porque os poden baixar para estudiar, pero bueno, que non lle collen no ordenador, que iso que lle convirte na clase nunha desigualdade que lle entorpece o ritmo. O de pobreza de contidos xa falábamos, pois que poucos, moitas veces que non están adaptados ao currículum. El decía que este profesor de galego, no caso concreto dos contidos para a materia de lingua, por veces dá a sensación de que detrás da súa autoría só hai informáticos ou programadores, pero non son expertos na materia, xa que de outro xeito non se explicaría esa escasa calidade da oferta didáctica. E despois, por último, outra que puña era a falta de continuidade, porque despois de estar os rapaces quinto, sexto, primeiro e segundo, chegan a terceiro, ala, outra vez no papel, xa están afeitos a eso, e dis que é o que pasa aquí, non? Pois eso, deixo-vos porque xa me estendín bastante, se queredes despois algunha pregunta máis ao respecto, pois falamos. Está aí. Non pasou por aí. Bueno, vou entrar desde a rede, vou facer un experimento digital total. Vamos a ver se é posible. Para que vexades hasta que punto isto, en fin, pode ser, non? De la federación. Vale, estou facendo o que habitualmente ocurre en clase. Son profe. Son el 34.
Bueno, non sei quen sodes de público, non sei se me dirixo a profes, a... Editoras, profes... Vale, eu son profe de secundaria e entón vou a ofrecer a outra cara da realidade, é dicir, que é o que pasa nun centro calquera, pois en este caso resultou ser o meu, que ten unhas características eu creo que un pelín peculiares. Bueno, chamame Susana Trigo, traballo no IES de Ponte Caldelas, na provincia de Pontevedra, e cando me ofreceron participar nesta mesa redonda dixen, pois eu non, porque non sei que pinto eu nesto, pero logo pensei, bueno, pois sí, debe ser que sí, que seguro que algo podo aportar desde logo desde a nosa praxe, desde a nosa realidade. Unha realidade crítica que intento resumir, cando menos nesa primeira... Bueno, isto é unha anécdota que me pasou a min en outro ámbito distinto, mariñeira, vezada, intrépida, pensaba eu. Un día me montei nunha gamela e me dixeron, sabes remar? Eu, sí, pois entón cía. E eu, pois cía que te estampas. E eu non sabía o que era ciar, así que primeiro consello para todo o mundo, cando te montes nunha gamela, sexa que sexa digital, sexa analóxica, aprende cales son todos os movimentos de entrada e de saída. E a sensación que teño é que en Galicia estamos montados nunha gamela de entrada, pero que non sabemos ciar, ou non nos dixeron que se pode ciar, e se queremos ciar non nos van a deixar. Ciar é remar para atrás. Así que esta é a oposición primeira, non? Vale, entón, proxectos educativos. Bueno, isto me sona, levo máis dunha década, o sea, xa 2 décadas de profe, me sona a algo reincidente, redundante. Hubo unha época que eran os proxectos interdisciplinares sempre, logo eran proxectos, ten que ser cooperativos, aprendizaxe cooperativa, bilingües, nos metemos na educación bilingüe, multilingüe, teñen que ser na bibliotecas escolares. Coñecín a Moyano hai anos en algo que tiña que ver con bibliotecas escolares. Bueno, realmente estamos permanentemente o profesorado sometidos aos vaivéns de non sabemos moi ben quen que decide que a innovación pedagóxica vai por este lado e que ti no minuto seguinte, en setembro do ano seguinte, tens que estar en esa liña educativa innovadora xa. E a realidade é que nós, desde a nosa praxe, o que vivimos é isto, proxectos educativos e todo isto que nos ven encima e agora é digitais, vale, pois digitais, vale, pois vamos a proxectos digitais, non sabemos comunicando, pero vamos. Entón, realidade. Eu traballo en este lugar. Este lugar é un lugar perdido de Galicia. É un lugar perdido de Galicia que está a 15 km de Pontevedra. Estou aquí, en este centro, vale? Unha vila de 5.000 habitantes, a 15 km de Pontevedra nada máis. O sea, realmente estamos na cidade difusa de Pontevedra, estamos no arco urbano, pero a realidade é que nos abranguemos como centro, non sei moi ben, pero vou a marcar co rato, vou poñer as gafas para verlo ben. Si isto é, este perímetro que estou facendo é o perímetro do Concello de Pontevedra e aquí hai 7 institutos, máis coles privados, nos abranguemos toda a periferia de Pontevedra, empezamos por aquí, seguimos por aquí, seguimos por aquí, seguimos por aquí e seguimos por aquí. Isto é o límite con Ourense, Serra do Suído, Faro de Avión, seguimos por aquí e seguimos por aquí e seguimos por aquí e todo isto é o perímetro que atende o noso instituto. Así que somos un instituto ben peculiar, con unha casuística que eu creo que hai que ter en conta e que ademais en Galicia sucede en moitísimos sitios. Xa para empezar, bueno, eu entendo que hai que coñecer a realidade territorial, social, cultural de Galicia para poder facer un proxecto dentro de Galicia. Esa é a realidade. Así que os nosos chavales que veñen aquí, veñen en bus, 20 kilómetros, 30, ás veces por aquí hai neve, viven en aldeas deste tipo, realmente son aldeas moi pequeniñas, diseminadas, moi diseminadas. Oxe, les preguntaba unha vez máis, bueno, e vos, o centro, para vos que é o centro? Bueno, profe, non sei que, e digo, pero realmente é o sitio onde estades vivindo? E dice, claro, é o único sitio onde teñen os seus amigos, as súas pandis e onde ven os seus pares, porque nas súas aldeas, pois non sei cantísimos mencionados, que na miña aldea só estou eu. Só estou eu, claro. Eso nos fala de unha posición no ensino secundario moi delicada, é dicir, o INSTI non só pode ser un centro aprendizaxe escolar, non sei que, sino que nós realmente somos un centro, non sei que somos, social, afectivo, cultural, de amadriñamento, apadriñamento, de chavales desde 12 hasta 18 anos, que a súa vida toda social pasa polo INSTI, con independencia de nós, o mellor nós sobramos. Así que
ese é o dibuixo primeiro, somos un ensino público, non eleximos o noso alumnado. Bueno, a mí me parece moi ben, claro, lóxicamente defendo eso, pero como non o eleximos, o noso alumnado é o que é. E entón nos temos que responder ao noso alumnado. Eu creo que non temos que responder nin ao currículum, e, perdón polo que vou dicir, o mellor a lei tampouco temos que responder a ela. Temos que responder ao noso alumnado, e o noso alumnado é este. Mozas e mozos de 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, que veñen de núcleos dispersísimos, cando hai neve algúns non poden vir, pero é que estamos a 15 km dun Carrefour, o sea, esta é a realidade, non? Desde 3 concellos, con moi diversos contextos socioculturais das familias, claro que cerca de Pontevedra hai xente que está vivindo na periferia de Pontevedra, el neo-rural, chupiguai, pero hai outros que non, que realmente son familias moi, bueno, outro contexto, ni sequera vou a calificalo, non? O máis destacable que todos e todas comentan que realmente viven nun contexto de moi pouco, familias están asentadas aí desde sempre, claro, así que se sienten realmente moi identificados. Non significa eso que, por exemplo, digan no punto 8 que teñen un gran deseo de vivir e de irse fora, de traballar fora, claro. Eles se pensan no seu futuro non se ven ali, non se ven Rebordelo, en Estacas, non se ven como mínimo en Vigo, vale. Sí que teñen certas expectativas de estudios superiores e o noso centro as resolve malamente, a administración entende que o noso alumnado mellor non é un alumnado de formación profesional e entón tampouco podemos responder a esa realidade social, a esa demanda social, simplemente facemos o que podemos. O cal, moitísimo do noso alumnado que si desexaría facer outra cousa de formación profesional ni siquiera o pode facer porque non ten un bus que o poña nun INSTI de Pontevedra. E iso é lamentable. Así que estamos falando disto. Sí que teñen agora xa boa cobertura de internet, ao principio é unha broma e era que como hai un centro penitenciario bastante potente en un concello, pois entón chegou a rede, co cal estaban todos bastante contentos, tamén dicían que o noso INSTI se fixera por restos do centro penitenciario, de losetas e demais, pero a realidade é que con escaso material de consulta na casa, escaso quer decir nulo, vale, nin atlas, nin nada de nada, e ademais con, en moitos casos, familias que non os poden axudar. E claro, pues estaba escoitando e dicía, bueno, a fenda familiar en un ano, que se abre de unha maneira que tu madre mía. Esta é a historia, non? E sobre todo, pues, quero recalcar eso, que realmente si teñen apego ao INSTI e ainda hoxe facía un escaneado de opinións, pues realmente era porque para eles é o seu centro socializador e ni menos mal que vimos ao INSTI, profe, porque, bueno, isto debe ser un sitio rarísimo que se diga esto, non? Que ven que vemos a INSTI. Vale, pero ainda así, ainda que cada fito pedagóxico que diseñamos é relevante porque sucede no INSTI e sucede en compañía de pares, desde logo que temos claro que cando rematan as aulas, cando se montan no bus, nos seguimos existindo e os nosos intereses tamén. Non é certo, non existimos. Vale. Así que a miña pregunta que me fago despois de que me conviden é: eu traballo en un centro digitalizado? Bueno, podería ser. Manexamos plataformas, manexamos pantallas, manexamos aulas con informática e tamén facemos outro moitísimo tipo de cousas, non? Pois poñase aquí varias escenas tomadas nas aulas nosas e logo, claro, pois depende. Somos digitalizados desde diversos puntos de vista, non? O alumnado e o profesorado sí que compartimos desde hai anos unha suite académica propia, temos un dominio propio en Google, vale? Non que quera facer propaganda, pero sí que nos permite ter un montón de ferramentas académicas que nos funcionan moi ben, pois Drive, Classroom, follas de cálculo que compartimos e realmente o máis importante é que compartimos todos un mesmo lugar e estamos aí trasvasándonos contactos, información, formatos e demais. Sí que utilizamos un formato de mensaxería de entorno educativo, pero xa sinalo aí que esa comunicación entre o profesorado, nin siquiera todo o profesorado quere utilizar esa aplicación e desde logo as familias tampouco todas queren utilizar esa aplicación, así que seguimos con circulares de papel, contacto, teléfono e esas cousas. Sí que temos aulas de primeiro ciclo a avalar, pero lamento decirlo, están obsoletas xa, moi obsoletas. Fomos centro pioneiro no seu momento e tomei nota da data, porque non pode ser. Si fomos centro pioneiro, se cubriu todas as aulas de primeiro ciclo con esas caixas e mesas de avalar e nos formamos e tal, eso quedou absolutamente obsoleto. Xa non se abren esos armarios porque non nos van os equipos, non funciona, que cando queremos abrilos tardamos tantísimo en atopar un contido que non ten ningún interés, entón realmente están pechados. A Consellería nos berra, pero a cuestión é así. Unha pequena parte do profesorado sí que ten blog,
blog, si os utiliza. Bueno, por exemplo, pues este blog ahora está parado porque esta compañera está de licencia por unhas razóns, pero realmente pues sí que hai profesorado que ten este sistema de comunicación e, por suposto, non temos permitido o uso de móviles no centro, pero como supoño que sodes perpicaces, xa nalgúna foto vistes que sí que teñen móvil. Sí, a veces utilizamos o móvil, e menos mal que podemos utilizar o móvil. Está moi pautado o seu uso, non nos espacios públicos, nin no espacio de lecer, pero nas aulas a veces sí que utilizamos. Realmente, puxen un depende porque o que eu creo que somos é analóxicos. Ahora creo que igual somos híbridos, non sei que somos. Pero es que, claro, sendo que somos realmente no instituto, tendo que abranguer tantas funcións sociais, afectivas, emocionais, intelectuais e de enquedanzas, pois es que temos que facer moitísimas máis cousas. E a nosa preocupación principal, e falo en plural porque creo que estes días estiven falando con moitos compas, somos 40 compañeiros e compañeiras, hai un sentir xeral, en ese sentido hai unha atmosfera de centro compartida, aínda que non somos unha plantilla moi estable, sí que hai un grupo bastante estable e as persoas que chegan novas se adiren rapidamente a este sentir. Somos un centro que seguimos utilizando, por suposto, libros de texto novos prestados, pedidos de primos, del banco, de non sei que, libros algúns que están bellos, obsoletos, outros que están mal, pero seguimos utilizándoos porque os imaginades que esos chicos e chicas, cando chegan a ver reducido, cando chegan á xesta, pois a súa mamá lle di, e os deberes, ensíname o libro. E é que é algo que é básico para eles, vale? Sí que se utilizan cadernos, sí que utilizamos, bueno, es que hai cosas que non poden pasar por unha educación digital, eu creo, non? Estou pensando, pois, eso, en dibuixo, ou dibuixar mapas, ou non sei que coller o lápiz, está clarísimo, non? Facemos cartafois de trimestre, se poden presentar en algunhas materias, non? Tanto en papel como digital. De feito, unha preocupación constante do alumnado, ahora, por exemplo, falo de terceiro, profe, pero te podo presentar o cartafol en papel? Sí. Pero te podo presentar en digital? Sí, claro. Son eles os que teñen que sentirse cómodos, non nós, non? Vale, e facemos outras experiencias, como sones en grupo, por suposto, bueno, estas cuestións que son absolutamente perogrullescas, non, prácticas de laboratorio, pero, por exemplo, pues, tamén facemos baile tradicional nos recreos, porque nos mola, porque nos gusta ter un bo rollito, e tamén facemos clubs de lectura, e entón, pues, temos unha biblioteca con plan B, e intentamos facer moitas saídas pedagóxicas, porque nos parece que a experiencia vital do noso alumnado, se non vai a ser curta, quizáis, con menos posibilidades de moverse, pois sí, e entón, es que hai alumnos e alumnos que non foron nunca a Vigo, e é sorprendente, moi sorprendente, ou a Santiago. Cando vimos a Santiago todos os anos que vimos aquí, pois hai persoas que a primeiras que veñen a Santiago e despois es que isto é obrigado, es que isto é máis importante que moitas outras cousas, non? E sí que estamos abertos a todo tipo de iniciativas que se nos ofrecen, obradoiros, charlas, bueno, e festas, facemos festas, así que realmente o noso alumnado sí que consigue un clima, bueno, de sentirse cómodos e de sentirse, bueno, con certa, non sei, alegría dentro do instituto. Hai un ambiente que realmente, bueno, que se respira, que parece que sí, que é unha relación fluida. Pero, aínda así, eu lle preguntei a elas e eles e dixeron que sí, que se sentían a gusto, que para eles son tipos que era importante, que lles parecía que era un isti máis divertido que outros. Digo, pois non coñecedes outros. Sí, que os de Pontevedra nos contan. Bueno, entón, pois, eso que percibimos nos como profesorado, realmente percibimos porque eles emanan esa conducta, aínda que logo, claro, hai problemas de todo tipo, o sea, que realmente sí que temos esa boa relación, non? Entón, tendo todo ese contexto na nosa cabeza desde hai moitos anos xa, o centro está moi implicado en proxectos educativos implicados na contorna. Para nós o básico é que estes chicos van a ser os detentadores do territorio, patrimonio e realidade social e cultural perdón, de tres cosas. Sí. Así estamos todos. Tal cual, me acabo de... No sé por qué me acabo de quedar sin voz. Bueno. Perdón. Pues sí, me acabo de quedar sin voz. Bebe. Un caramelo. No, é igual, máis de sin coche e sin voz.
Bueno, Sí, que era que viña que se rompeu. creo que está. Non sei eu. Vale. Bueno, veño de 5 horas de clase. Claro. Vale. Proxectos educativos entón implicados na contorna que non necesariamente son digitais. Reflexionamos sobre o territorio, sobre ese territorio que les detentarán. Vou intentar seguir. Pobre. De verdad que esto no me pasa habitualmente, bueno. Nos interesa que, sobre todo, reflexionen sobre ordenación de territorio, patrimonio, detentación do seu medio, porque é o que van a ter que sustentar, non? En ese caso, sí que temos algún proxecto que está digitalizado. En este caso, este proxecto ten que ver co... No, eu creo que é cuestión de agua e de cansancio, nada máis. Me bebo outro poquinho e xa. Mientras botades aquí un ollo, bueno, este é un proxecto... Isto é o que se di práctica pura de profesorado, Sí, sabes? Vale, vedes que aquí estamos varios materias, en este caso, bueno, foi unha... Es que estaba escoitando vos e dicía, proxectos que están pechados pola editorial e chegan ao centro e dicía, Dios mío, eso é imposible porque nós o que facemos é contestar a nosa contorna. Os nosos proxectos, vale, intentan, non sei que fixe, así descanso un pouco, intentan responder a unha realidade social e territorial a que teñen que... Pechado o portal web, despois o proxecto tipo de recorderos, pero o portal web pechado para esas idades. Vale, estaba por aquí, me parece, paso un poquinho máis. Estou acabando de pasar. Estás fatal. Aquí, vale. Estos proxectos, realmente, digamos que o soporte está, en estos momentos xa está impulsado pola propia Xunta, pero algúns xa xurdían no propio instituto e logo se acollen a convocatorias do plan proxecta, non? Pero vedes que estamos sempre dando voltas ao mesmo. Terra, ríos, Monte Vivo, patrimonio, porque es que teñen... Van a ser no caso de que sexan, van a ser os habitantes de un territorio que es que están nas súas mans e nos queremos deixalos preparados. Van a ser comuneiros, van a ser, non sei, en principio van a ter montes comunais, os ríos van a pasar polos seus... E isto nos interesa moitísimo, non? Bueno, aparte deste tipo de proxectos que facemos, logo estamos intentando buscar un marco que nos resulte cómodo. E ese marco que nos resulta cómodo é tratamento integral de lingua xa, co cal xa nos estamos escapando de todo, os libros e demais, porque no lingua, inglés, francés. Hai un proxecto moi bonito de unificar as materias e que en primeiro se están dando, non sei, o suxeito con galego, dean o predicado con castelán, están traballando unhas compañeras aí realmente nun formato moi bonito de unificar materias. Nos estamos ahora en terceiro de ESO facendo un proxecto de hiperaula e estamos intentando tamén unificar contidos entre tecnoloxía, lingua galego e xeografía. Agrupamos horas, alumnos. Bueno, e ademais temos a máis materia. Así que, cando facemos proxectos, quen está digitalizado somos nós. O profesorado sí está digitalizado. O alumnado crea produtos. Eu entendí, e tomei nota aquí, que para nós un proxecto é un proxecto que crea coñecimento, non un proxecto no que o coñecimento chega ao alumnado. Precisamente, o proxecto ten que ter como obxectivo crear coñecimento. E se non crea coñecimento, o proxecto ten que ter como obxectivo actuar no medio. Por lo tanto, claro, se penso no que falabades en plataformas e tal, digo, definitivamente non nos vale, porque non sei se estamos traballando en estes momentos patrimonio, estamos traballando co noso patrimonio, co noso río, co noso territorio. E se estamos traballando, non sei, por sair, no, en torno con megacidades, es que estamos traballando con eso en ese momento. E iso non está prediseñado. Crece, dentro do currículum crece, e crea un produto. Os nosos alumnos en secundaria xa teñen que ser creadores de produto, creadores de información. E se ese produto ten calidade, que debería telo, entón, claro, pues pasamos a compartilo. Pero compartilo na web tamén, sí,
na nosa revista, unha revista en papel, chega a todas as familias, e tamén, por suposto, interaulas. Os alumnos de terceiro baixan a segundo, os alumnos de cuarto baixan a terceiro, e así como funciona. Como nós creemos que temos que funcionar. Entón, para nós, a aprendizaxe significativa, insisto, ten que partir desa experiencia emocional positiva e compartida. Recoñecemos e queremos que eles tamén recoñezan que iso inclúe esforzo, rutinas, adestramento e creatividade. E se iso funciona, es que os propios alumnos teñen desexo de comunicar o seu proxecto, porque pasou por ele realmente, e entón o que queren é espallalo e comunicalo e difundilo, e cando entramos en web, que é moi pobre a nosa web, pero en determinado tipo de blogs e demais. Vale, todo iso é así, pero eu lle preguntei aos meus compañeiros. Bueno, e nós estamos informatizados, ou estamos digitalizados, somos un centro que estamos dispostos a dar un paso máis, e estes días, bueno, como xo dixeches ti, pois está máis ou menos recollido. Os meus compañeiros que me dixeron que, bueno, es que se seguimos por aquí, se só remamos e non fiamos, falta reflexión nos nosos alumnos, falta repouso, falta atención, bueno, estades vendo, non? Falta memorización, cultura do inmediato, esta frase, no, que tamén o decías ti, gustaríame que clicasen menos e escribisen máis, e finalmente eu preguntaba, bueno, e entón que nos pasa? Falta alfabetización informacional? E me dixeron, pero no, nos falta a outra, falta realmente alfabetización. O formato nos está levando a unha perda do sentido da educación e de onde queremos chegar, non? Pero ainda así tamén me contestaron, hombre, no, a ver, es que non podemos prescindir para nada da digitalización do ensino, aula 2.1, porque, pois eso, en física se meten na web da NASA, nos en Socis, pois estamos hablando de Mumbai, logo estamos hablando de Osaka e estamos realmente entrando en esos lugares, ¿no? En inglés, por suposto, bueno, todo o que estades vendo aquí, ¿no? Estivemos comentando a exhumación en streaming, o sea, es que estivemos metendo a realidade na clase, ¿no? E iso é irrenunciable, lóxicamente. Así que, realmente, para nós, cada proxecto que é unha singradura dun navío, e nós non vamos a ter a 25 ou 30 tripulantes facendo todos o mesmo, sería idiota, porque nun barco tampouco están 25 persoas todas facendo o mesmo, co cal temos que entender o ensino, ou polo menos eu, agora falo a título moi individual, o entendo así, creo que temos que aproveitar de cada persoa, de cada alumno, as súas mellores habilidades, potencialidades, non? E que non hai presa por chegar a un destino, porque realmente o destino é a moi longo prazo, e desde logo o destino non pode ser homoxéneo, polo tanto, nós o que lle podemos dar sí que son ferramentas, son seguridade nas súas potencialidades, e capacidade de decisión e de elexir, e sobre todo, espírito crítico. Para eso necesitamos profes moi formados, moi seguros do que queremos e non agobiados con ratios. Entón, digital sí, pero es que antes para mí tantas cousas que retocar, que o que me gustaría poñer entón de manifesto eso, que o destino non debe ser homoxéneo e que nós temos que reparar nas outras posibles derrotas cada vez que estamos actuando na aula. Claro, falo de secundaria, igual aí hai un matiz, non? Temos que bogar e ciar. E entón, desde ese punto de vista, claro que sí, que queremos proxectos educativos, pero sí, queremos que sexan todo a vez, queremos que sexan cooperativos, que sexan multilingües, que sexan na contorna, interdisciplinares, que volten á biblioteca, que temos as bibliotecas. Te miro a ti porque te coñecín nun congreso de bibliotecas escolares, entón é como, Dios, bibliotecas escolares. E claro que teñen que ser digitais, pero engado a coda de si resulta útil, si non, non hai obrigas, ese é o noso punto de vista, non? E moitas gracias. Perdón pola perda de voz. Estamos na hora, non? Hai algunha pregunta así moi necesaria ou deixámoslle paso xa ás seguintes? Deixaremos paso. Sí. Dios mío, é o día das experiencias raras. Experiencias. Que se te pode? Bueno. ¿Y qué ha hecho con el box? ¿Qué ha hecho con
Empezamos logo a mesa as ferramentas da educación. Acompáñanme na mesa e vai ser esta a orden de intervención, empezando pola vosa esquerda, según estades colocados. Xesús Rodríguez, profesor titular do Departamento de Pedagogía e Didáctica da Universidade de Santiago de Compostela, que fixo a súa tese doutoral sobre a percepción do profesorado sobre os materiais didácticos e foi Premio Nacional de Investigación Educativa. Desde 1990 forma parte de Nova Escola Galega e actualmente dirixe a Revista Galega de Educación. Durante aproximadamente ano e medio formou parte dun equipo docente da Universidade de Porto Rico e actualmente coordina congresos e xornadas en Galicia relacionadas coa temática do libro de texto e os materiais didácticos. Tamén forma parte da coordinación do Congreso Ibérico A Fenda Digital. A súa esquerda, a vosa dereita, está Javier Pintor. Teño que cambiar de plataforma informativa, segundos, porque teño todo en un montón de sitios. Javier Pintor é filólogo, licenciado en Filoloxía Hispánica, pola Universidade de Compostela, profesor de Lingua e Literatura Española en secundaria e traballa como asesor de formación de profesores. Compatibiliza o seu traballo de formación coa impartición de cursos e conferencias, a dirección de obradoiros de lectura e a organización de actividades de promoción da lectura e de promoción de eventos no ámbito cultural. Colabora escribindo recensións en distintos medios, entre eles Que Leer e Librújula, e coordinou diferentes revistas do ámbito educativo. E, finalmente, a miña dereita está Olga Patiño, que é mestra e profesora de literatura galega, e membro da ASPG, un segundo que volvo a cambiar de plataforma. A ASPG, como sabedes, é un movimento de renovación pedagóxica que está integrado por máis de 1000 asociados en todo o país e vencellada directa ou indirectamente cos ensinos primarios, secundario e universitario. Son 30 anos de actividade da ASPG, que se constituiu en 1976 e traballa coa asociación en formación docente, publicación de materiais didácticos, promoción de espectáculos audiovisuais, elaboración de estudios sociais e a implicación no proceso de normalización lingüística na escola e nos institutos do país. Bueno, eles tres son os que van participar neste debate. Vai abrir a quenda Xesús por un espazo de 10-15 minutos aproximadamente, porque en unha hora temos que marchar de aquí por exigencias da organización. Así que grazas a todos. Bueno, comezo entonces, entramos xa en materia. Entramos. Bueno, moi boas tardes. Eu antes de nada, quería agradecer á Asociación Galega de Editoras por convidarme a estar aquí nesta mesa e tamén igualmente por organizar este evento que a mí pareceme moi importante e, dende logo, relevante nos momentos actuais. Eu, cando se me pideu tamén que participara na mesa, dixe, a ver, que é o que eu poido chegar dentro do ámbito neste caso, dentro da universidade e dentro da investigación. E a mí pareceme que o mellor que podría traer aquí é, cando menos son os destellos, as ideas principais dun proxecto de investigación que comezamos hai aproximadamente a xestionar hai 4 anos, que ten por título A Escola da Sociedade Digital, análisis e propostas para a produción e uso dos contidos digitais educativos. Explicareivos a continuación un pouco o esquema xeral do proxecto, quedando totalmente aberta a posibilidade que se noutro momento nós estamos agora na fase de finalización do proxecto, estamos traballando nun libro que vai ser publicado, coido que estará disponible a comezos de xaneiro ou febreiro, aproximadamente. E estamos totalmente abertos a facer unha presentación detida e exhaustiva de todo o proxecto aquí cando se considere oportuno. E además tamén quero adiantar nesta introducción o agradecemento á Asociación Galega de Editoras, porque foi parte tamén fundamental, xunto tamén con Anele, que apoiaron a través de escritos, de cartas e a posibilidade de que desenvolvéramos este proxecto, ademais da colaboración que houve en todo o proceso tamén para acceder á información. Agradecémolo enormemente en nome dos 3 equipos de investigación que formamos parte do mesmo. Bueno, decir tamén que, antes de entrar a presentar o que é o proxecto e o sentido do mesmo, a ver, eu o que sí que diría que cando aquí se mire, que digamos que cada colectivo tamén mire un pouco o que pode facer, pero que ninguén se sinta tamén culpable do que está acontecendo, non? Culpable non que se pode sentir culpable, ou de algunhas cousas que ao mellor non van todo no sentido que eu lle gustaría, non? O problema, en moitos dos aspectos, hai que entender claramente, ou casi todos, é un problema compartido, vale? E verémoslo logo a continuación, non? Bueno, a ver, que pretendíamos no proxecto? Naceu hai, como xa dixen, hai 4 anos, nós queríamos, parecíamos que tendo en conta a situación
que se estaba a mover por entonces, e a que estades a poñer aquí claramente de relevo na mesa que houve anteriormente, nós queríamos analizar o estado actual da produción, distribución e utilización pedagóxica nas aulas dos contidos digitais ou materiais didácticos online destinados á educación primaria nunha mostra de 3 comunidades autónomas de España. Neste caso, Canarias, Galicia e Valencia. Que materiais consideramos no estudio? Bueno, pues aquí moi rapidamente botamos man dunha clasificación que Manolo publicou ademais recentemente tamén un monográfico da revista Relatec, non? Obxectos digitais de aprendizaxe, entorno didáctico digital, libros de texto digitais, apps, ferramentas e plataformas online, os entornos inteligentes de aprendizaje adaptativos, materiais didácticos tangibles, materiais digitais para a docencia. Un pouco para que situarse en que marco se moveu o estudio en que tipoloxía de materiais estamos falando. Que queríamos investigar en líneas xerais? Que nos preocupaba a nos? Bueno, a ver, pregunta, que materiais educativos están ofrecendo no contexto español para a educación primaria? Cuestión fundamental. Que modelo pedagóxico se usace a estes recursos educativos e tamén a utilización dos mesmos? Que representacións, opinións teñen os distintos axentes educativos ou sociais implicados? Como se empregan e que impacto teñen sobre a ensinanza e aprendizaxe na aula estes materiais didácticos digitais? E, por último, e non menos importante, que recomendacións dende nós, unha vez rematado o proxecto, despois de 3 anos traballando no mesmo, pois nós tamén nos sentíamos na necesidade de ofrecerlle á comunidade, cando ao menos un clavo atrevemento, recomendacións do que poder facer aos distintos axentes sociais implicados para producir e empregar con calidade educativa os recursos e contidos escolares distribuídos online. Bueno, rapidiño, este foi todo un pouco o marco de partida conceptual do que partimos. Decir que, a ver, eu son membro tamén da Asociación Internacional de Investigación sobre os Libros de Texto e Materiais Didácticos, e Arten, e durante algúns anos fixemos, ou estamos facendo, congresos relacionados tamén especificamente co tema. Bueno, marco contextual de referencia, só cito aquí 2 ou 3 traballos. Un é Textbook in the Digital Context What's New. Isto foi un traballo que impulsamos no ano 2013-14. Queríamos saber que estaba dicindo a investigación internacional a nivel que estaba a pasar cos materiales didácticos digitais. Isto formou parte un pouco do recorrido da literatura sobre o tema antes de empezar o desarrollo histórico. Bueno, un monográfico na revista Profesorado que publicamos no ano 2016, no que se titulaba Entre libros de texto impresos e libros de texto digitais, debates e desafíos por entonces. Un monográfico tamén na revista Educatio, relacionado tamén coa cuestión da digitalización dos contidos curriculares. Todo isto está de acceso libre, que alguén queira profundizar a nivel teórico que se dicía por entonces se pode afondar. E no ano 2006, dende Arten, promovemos un encontro a nivel do contexto latinoamericano para ver o estado da cuestión a nivel da investigación sobre balances e análisis da investigación sobre o libro de texto escolar e materiais digitais. Eso é un libro de actas que está publicado e en aberto que se pode dispoñer del canto se queira. E o penúltimo congreso que desenvolvemos en Lisboa titulouse Changing Media, Changing School. Bueno, a ver, que está pasando en relación co recurso digital na escola? Bueno, rapidinho, porque quero dedicarlle tempo ás conclusións. Hipótesis que tiñamos. Bueno, pois que a transición dos materiais educativos do papel ao soporte digital implica non só a reformulación do modelo de negocio deste sector industrial, que tamén e dos axentes empresariais participantes, senón tamén terá efectos moi relevantes sobre as formas de ensinar do profesorado das aprendizajes que desenvolverán os estudiantes, xa que os materiais digitais permiten que os docentes poidan personalizalos e adaptalos ás características do seu alumnado, creando entornos de aprendizaxe máis enriquecidos e variados. En definitiva, os materiais digitais articulan novas formas de interacción de aprendices co coñecemento. Isto era a hipótesis, vale? Era ben ter un punto de partida do que tal, unha hipótesis. Veremos logo se se cumple ou non. Como se concretaron os estudios? Digo, estou aquí en clave telegráfico, total, oxe, vale, queda aí a idea, insisto, que noutro momento podemos incluso entrar por cada un dos estudios. O estudio ten 4 partes fundamentais, vale, vexamos cal era a primeira. Unha primeira, que dedicamos aproximadamente un ano. Nós quixemos analizar as características pedagóxicas e materiais dunha mostra de plataformas educativas digitais, comerciales e institucionais destinadas á educación primaria nas comunidades autónomas que mencionei. E dentro deso tamén analizar unha mostra de materiais didácticos digitais disponible. Bueno, segueuse todo o proceder metodolóxico do mesmo, traballamos na elaboración dunha guía de evaluación adaptada para as circunstancias, aplicouse ese instrumento a distintos repositorios, distintas mostras de materiais, e tamén se intentou facer unha mostra comparativa entre os materiales nas diferentes comunidades. Estudio 2.
segundo ano aproximadamente, queríamos coñecer as representacións, opinións dos axentes sectores implicados no diseño, difusión e utilización dos contidos digitais educativos. Bueno, pois aquí o que se traballou foi fundamentalmente con realización de entrevistas a profesorado, alumnado e familias, a través de diferentes grupos de discusión, con diferentes perfiles. Procuramos que foran, en algúns casos, profesionais que tiveran relación previa co mundo digital e noutros non tanto, é dicir, tamén para confrontar, porque claro, se preguntamos a alguén que ten unha longa trayectoria de traballo de innovación con materiales didácticos digitais, é moi doado que eso tamén este condicionado. Queríamos un pouco a perspectiva global. Bueno, estudio 2. Estudio 3, hai que ir aos centros educativos. Vale, vamos aos centros educativos e vamos ver que é o que pasa. Vale, vamos a realizar estudios de caso. Fixemos 2 en Galicia, 2 en Valencia e 3 nas Canarias, con centros de diferente perfil, rural, urbano, en algún caso público-privado, etc. Bueno, se fixo todo un proceso de selección muestral, seguimiento, estudio comparado que ainda estamos pechando, prácticamente. E o estudio 4, aí sí que foi no que se traballou na elaboración dunha guía. Vale, e esta guía tamén quero deixar constancia de que está disponible, vale? Se queredes que ao final podémosla abrir, pero está en aberto e, insisto, quere moi humildemente facer suxerencias para quen vai a producir recursos educativos no mundo editorial, no mundo dunha empresa, no mundo particular de grupos de docentes que dicen pois por libre vamos a intentar producir materiais e recursos didácticos, aí se fai propostas de como se pode, é necesario ter un modelo, é necesario ter unha serie de criterios para poñerse elaborar, hai que pensar ao mellor nunhas fases, etc. Claro, non podemos pensar só en clave exclusivo xente con experiencia profesional. Aquí hai tamén quen se vai aventurar, dito así, por primeira vez en achegarse ao mundo do digital. Bueno, esa guía igualmente para o profesorado e tamén igualmente para o alumnado e as familias, vale? Temos que facer recomendacións para as familias. As familias vades ver logo nos resultados que é un dos problemas. Bueno, isto deixo aquí, se queredes despois ao final o compartimos, eu quero comentar agora algunhas conclusións xerais. Estos son publicacións que se derivaron do estudio, algunhas. Seleccionei aquí monográficos que tivemos oportunidade de coordinar, algúns dos traballos incluso xa foron mencionados aquí, na revista Relatec publicamos un monográfico coordinado por Manuel Area e máis por mí mesmo, na revista Aula de Innovación Educativa, en @TIC, en Comunicación e Pedagogía, e o último que acabamos de publicar é na revista Educar en Revista, unha revista do contexto Brasil. Bueno, quen queira coñecer resultados parciales de cada unha das partes do estudio, das características, do que sucedeu, das opinións dos docentes, nos estudios de caso, aí esos monográficos están todos en aberto e libro. Insisto que non tardaremos en sacar un libro de síntesis de todo. Bueno, e agora vamos a comentar así, a ver, o que é unha síntesis tamén moi telegráfica de algunhas conclusións en clave xeral, non? E eu clasifiquei nas así, por unha parte, en relación ao bloque de características, que falábamos dos materiais, e logo de facer esa análise, e dicir que, a ver, por unha parte, evidentemente, hai que recoñecer o esforzo que se está facendo en diferentes sectores, entre eles tamén o editorial, por querer incorporar o digital no mundo do recurso educativo, combinando con recursos que xa existen, complementando, etc. Vale? Hai que destacar que se están facendo esforzos en relación coa incorporación de elementos multimedia, coa inclusión de actividades interactivas, coa introducción de ferramentas de xestión da información e da aprendizaxe, coa posibilidade de ampliar contidos. Está facendo un esforzo por achegar o digital a diferentes formas de avaliación. Hai un esforzo tamén por incorporar a cuestión globalizada no desenvolvemento dos proxectos, pero tamén hai outra serie de elementos que, cando menos na investigación, e volvo a dicir que ninguén se sinta aludido, porque a razón da que por que sexa así non é unha relación unilateral, non é culpa de editorial, non é ou só culpa de editorial, non é só culpa dos docentes, non é só culpa de... Vale, hai que entender que o resultado vai por aí. Por exemplo,
Resultado das cousas que preocupan. Nos materiales que está producindo, sigue habendo unha falta moi importante de atención á diversidade. Vale? Nestes, en xeral, cuidado, hai moi honrosas excepcións e moi notables. Pero cando falo de atención á diversidade iso que poñían de manifesto tamén estudios previos de análise dos materiales didácticos impresos, dos libros de texto impresos, como é, por exemplo, reivindicar a atención á diversidade funcional, reivindicar a atención á diversidade sociocultural de Galicia, reivindicar, por exemplo, a presencia do rural nas propostas socioeducativas existentes, a disposición de máis recursos en lingua galega, que aquí xa se deron razóns polas que eso non é así. E, por exemplo, siguen aparecendo en moitos materiales digitais este tipo de erros. É dicir, é preocupante por diversas razóns que no ano 2019 un dos elementos que non é, digamos, específico, puntual, é que sigues encontrando materiais e libros de texto con un marcado carácter sexista, por poñer un exemplo. E iso preocúpanos, ou danos que pensar. Tamén que unha boa parte das prácticas das escolas continúan xirando ao redor do libro de texto, as prácticas, unha boa parte. Non digo, evidentemente, non dicimos que todas, non? Sexa impreso ou sexa digital. Hai unha preocupación tamén, e insisto, que as razóns son múltiples, e coñecedelas vos mellor que ninguén, pero o dato está aí, e é o que están recibindo o alumnado, e é o que estamos recibindo familias. Pero hai moito proceso de libro de texto digital, digitalizado prácticamente como era en impreso. E iso está aí. Evidentemente por razóns múltiples. E isto tamén é un elemento a poñer sobre a mesa. Nese material digital, didáctico digital analizado nas diferentes comunidades, etc., hai moito tamén de modelo tradicional. As razóns polas que hai claro que son múltiples, claro, pero hai moita actividade conductista de só relaciona, une, completa, enche, menos de viaxa a, comparte con, sai ao territorio, buscan outros recursos, etc. É dicir que seguimos arrastrando nesos materiais digitalizados moitos dos vellos problemas que aparecían xa no material impreso. Sigo telegráficamente. Parece que o que está tendo éxito, entre aspas, ou que está tal, e isto coincide co que se comentaba na mesa, é a convivencia entre o impreso e o digital. Vale? Parece que o que di tamén, e o que veremos logo nos resultados que din os docentes e todo, esa tendencia a darlle pé a esa convivencia. Non? Tamén aparece un dato, insisto, estou sendo moi telegráfico, que non se están integrando, por razóns varias entre as formacións que comentarei logo, as posibilidades que pode ofrecer o digital. É dicir, que está moi longe, se me permite, o discurso que iría a academia, ou que se na academia, do que podría facer e o que facerse co digital, ofrecerse co digital, e o que logo se observa logo nos materiales producidos, que se recoñecen os esforzos, moitos dos que xa foron comentados. Logo, algo que se destaca tamén na investigación, isto é unha parte das características, hai grandes bancos de recursos. O problema da disponibilidade xa é relativo, e isto tamén é bom, hai disponibilidade de recursos. Ahora ben, dentro dese gran banco de recursos que hai, tamén hai de todo. E iso parece que está pedindo incrementar a calidade, unha supervisión sobre os mesmos, etc. Eu estou ali rematando un traballo de análisis de un apartado do repositorio do Avalar sobre unha área determinada e vos podo dicir que ao redor de 70-80 materiais analizados, un 75% xiran ao redor de actividades de innovación que é correcto, si, non, une, traza, fai isto, tal. Aí o modelo parece que se espera algo máis. Vale. Elemento tamén contundente, xa vou rematando as características. Somos dos países, a ver, eu sei que, bueno, non é delicado dicilo, porque eu creo que é así por diversas razóns, non? Que menos avaliamos en relación co que realmente acontece a diferentes niveis. O que pon tamén de relevo a investigación é que parece que extraña como non hai unha supervisión acerca de que a calidade dos recursos educativos en algúns ámbitos pois pudera ter sido corrixida.
É dicir, non se comprende, isto poño entre aspas tamén, incluso un traballo que fixeron o alumnado da Facultade de Ciencias de Educación de análise de 100 recursos educativos, como no 2019 determinados recursos siguen sendo, por existir na idea, claramente sexistas, e de unha atención á diversidade. É dicir, cando digo claramente, é insistir nesa idea, cousas que poden ser a fronteira, bueno, difuso como se interpreta, non, que os podedes imaginar. Iso preocupa esa evaluación. E preocupa tamén, e isto comparando con outros países e outras realidades, o pouco tempo que se dedica á formación dos docentes para enseñarles tamén a aprender a avaliar, seleccionar e utilizar esos recursos educativos digitais. Rematando esas características, decir que algo que tamén preocupa no análisis feito é que, en xeral, a experimentación é moi pobre. Vale? E hai casos, evidentemente, que son moi notables na experimentación. Pero hai recursos que están postos a disposición da comunidade que non sufren unha experimentación nin o máis mínimo. Vale? Insisto que isto non é un zasca para as editoriais, cuidado. É un análisis da cuestión no que hai tamén un contorno social, político, económico que está aí, non? E remato esa parte das características, que tamén é certo, e aquí sería que o profesorado o que pon de relevo en algúns resultados é que está demandando tamén materiais que respondan a outros modelos de enseñanza-aprendizaxe e que critican tamén ese conductismo da existencia de algúns materiais. Bueno, vamos a ir ver xa a parte do que dimos a xentes. A segunda parte, que diu... Sí, perfecto. Que dimos a xentes? Que dimos os xeitos? Que diu o alumnado? Telegráficamente, necesitase tempo. É necesario tempo. Vale? Pero conectividade. Eso sabe sobre a mesa. O que non ten sentido, por poñer un exemplo, é que estea pasando que digamos, teñamos unhas demandas, unhas particularidades de determinados recursos que nos ofrecen, e logo que esteamos facendo o concurso no mes de setembro. Isto está pasando a distintos niveis. Formación. Vale, pero formación a diferentes niveis. Vale? Profesorado e pais sinais tamén. Claro, isto está demandando, bueno, que o digital complexiza tamén, fai complexo o asunto da utilización. Non é o mismo que o libro impreso, abre, pasa a página e tal. O material digital ten outros niveis de exigencia e para as familias, mal cal. Isto tamén está supoñendo, e sabémoslo, que hai casos que ante esta falta de formación, falta de apoio e conectividade, se está recuando. Vale, isto tamén está pasando. Hai moitos recursos tamén digitais, hai moito recurso digital disponible, utilizado dun xeito tradicional e pasivo. Pero tamén é un problema de formación. A nosa formación, que digo nosa, que no contexto da universidade, en xeral, bueno, o exercicio de poder usar ou transformar o uso do material didáctico impreso digital desde unha perspectiva alternativa, a formación nese sentido non nos sobra. Pero que chegamos tamén hasta onde podemos chegar. Non é doado, non? E o paso de dicir, vamos a pasar dunha pedagogía de aprender repetindo coas TIC a aprender candas TIC tamén é complexo. Importante outro elemento de conclusión. Que se bota en falta? E isto, claro, pode soar moi teórico, pero realmente na realidade é clave. A articulación entre os diferentes axentes que teñen que ver co proceso en xeral. Compartir. É dicir, que a universidade, a administración, editoriais, MRPs, empresa, reflexionen conjuntamente para analizar o estado da cuestión, vamos a poñer que necesitamos mellorar. Claro, que estamos dicindo na investigación, o que pasa na práctica, e a empresa. Isto logramos facelo e conxugalo co vosso apoio. O DANEL, o Ministerio, o Xunta, etc., no ano 2009, cando foi o Congreso Internacional da IARTEN, aquí. E logramos facer ese encontro. Pero bueno, e logo tamén a través, por exemplo, no seminario de materiais didácticos da avaliación que facemos conjuntamente. Tamén, preocupa, xa saleu aquí, e o día de investigación tamén, no que fixemos. O profesorado, en moitos casos, manifesta desconfianza ante o feito de que vai pasar no futuro. Claro, se no curso seguinte hai que volver ao impreso, isto xera unha desconfianza, recuemos. É moi normal que iso está a acontecer, non? Conclusións xerais de todo isto xa para ir rematando. Hai unha tensión sin resolver entre o que é a calidade dun recurso desde o punto de vista educativo, académico, o que esperamos nunha pedagogía innovadora. Eu vou dicir, hai unha tensión sin resolver entre eso, a realidade do día a día, na que nos encontramos con pais, sinais e profesorado, que, por razóns diversas, formación, desexo, queren seguir utilizando os recursos de outro xeito. Ou necesitan utilizar os recursos de outro xeito, ou non se sinten capacitados para outro xeito. Eso está sen resolver. Sempre recordo, e poño o exemplo, estou rematando, o caso do Brasil.
vale? Do Plan Nacional do Libro Didáctico. Brasil chegou en algún momento a catalogar os libros según diseño por estreliñas. O que tiña máis estreliñas era que, por definición, era o máis innovador, mellor concebido, apertura, actividades, inclusión de distintos tipos de actividades. Que pasou logo na realidade? Que era o menos empregado. Entón, claro, isto tamén xerou elementos de todo tipo tensionais, a nivel político, a nivel económico, a nivel editoriais, etc. Entón, hai tensións tamén do punto de vista curricular, editorial, sen resolver. Por exemplo, que nun contexto dunha sociedade digital, no ano 2019, haxa que seleccionar un recurso no mes de maio, nun centro educativo, e comprarlo pouco máis adiante, seleccionado por entonces, e pasa a utilizarse no mes de setembro por un docente que ao mellor non é o mesmo que non solucionou, isto nun contexto dunha sociedade do ano 2019 é un problema pedagóxico para mí ben relevante. Cuestión, non temos tamén para mí, en xeral, os currículos pensados cara ao digital. É dicir, é contradictorio. Sociedade digital, pero temos un currículum cada vez, cada un, como queramos interpretar, para argumentos académicos cada vez máis encorsetados, estruturados e limitado. Claro, temos unha posibilidade do digital que nos ofrece ir moito máis aló. Isto axuda tamén a entender que en moitos casos o libro de texto convencional non sufra grandes variacións en clave do seu diseño. A mobilidade dos currículos. Claro, tamén ofrece, é un elemento tensional que se foi posto aquí sobre a mesa de algún xeito. Isto habría que ver como noutros países o teñen máis ou menos resolto. A mí non é que me guste moito entrar no tema comparativo, pero así como tamén o sistema finlandés tamén vexo algúns problemillas, pois tamén teño que dicir que neste sentido o feito de que se manteña o currículum con certa estabilidade, independentemente de cambios políticos, tamén ofrece unha garantía a diferentes niveis. Tamén é este. E tamén remato xa que hai prexuicios cara ao impreso e cara ao digital. Isto tamén o temos que ensinar tanto na formación inicial como na continua. Non, é que por ser impreso e outros. É que por ser digital, déxame, cuidado. Isto tamén hai que tal. E remato xa dicindo que a investigación tamén o que di é que en xeral, no contexto de IARTEN, que normalmente quen deu o paso cara ao digital, cara a utilización de recursos digital, etc., independentemente dos casos que comentei, que pode pasar polo tema de disgal, etc., normalmente non se acostuma a retornar. Sabemos que en xeral tamén hai resistencia a calquer cambio educativo, vale? Iso tamén é un elemento que está aí, a resistencia. Pero tamén, neste caso, unha vez que se deu o paso, parece que as cousas van avanzando. E tamén o que parece realmente relevante que, e poñémolo así como conclusión xeral do estudio, que a inversión deberá ser proporcional. Xa foi algo comentado aquí, pero a investigación tamén que di que o que se invirte en dotación de ferramentas, traballos, etc., normalmente é moi superior ao que se invirte en formación, en vías de formación, etc., etc. Entón, isto tamén é un elemento que aparece sobre a mesa. E tamén aparece que, que ten que ir un pouco relacionado, que tamén, para facer un proceso de implementación pedagóxico dos recursos educativos digitais ou non digitais, que estamos aquí a falar fundamentalmente do digital, tamén necesitamos que os plans, o liderazgo, os documentos que hai nos centros educativos tamén que estén actualizados e que marquen un pouco o fío neso. E o que se observa que unha boa parte dos plans, chámense TIC ou dependendo das comunidades teñen outros nomes, normalmente están tremendamente desactualizados. Entón parece que falta tamén ese fío conductor. E tamén a última frase que poño sobre a mesa é que, nunha sociedade digital, que isto evidentemente tamén nos leva cara a temas de velocidade de implementación, incrementación ou ampliación do número de contidos, etc., tamén hai que reivindicar, e isto é todo un movimento no ámbito da educación desde fai anos, a educación lenta. Vale? Isto tamén é moi relevante a todos os niveis. A educación, o ensino, a aprendizaxe tamén necesita pouso. Vale, moitas gracias. Digo que se en algún momento queremos presentar o proxecto conxunto por fases, estamos a disposición. Nada, intento ser moi breve porque temos así... Sí, vamos xustos. Porque vamos xustos de tempo. A ver, eu vou falar desde... Eu quería, cando vi o título do congreso, que era o libro e a lectura, pensei no libro no ámbito educativo. Eu traballo de asesor de formación xa fai moito tempo en Galicia
Nestes últimos anos observei moitos procesos de transformación educativa nos centros, non? Dentro destes procesos de transformación temos unha incorporación paulatina das tecnoloxías da información e da comunicación nas aulas, pero moitas veces eso non cambiou nada. Eu vou responder algunhas preguntas que planteaba para algúns interrogantes que se me curren a min. Eu, por exemplo, dos proxectos, así vou moi concreto e intento rematar en 10 minutos, dos proxectos que teñen que ver cos contidos educativos e co libro educativo, eu tamén pensaba no libro electrónico, non? Que son, da Consellería de Educación, o tema de Disgal, non? O tema de Disgal, e dende un proxecto, eu creo que é o máis exitoso que hai aquí en Galicia, que é o proxecto de bibliotecas escolares, que é o que máis transformou os centros, e máis transformou, eu creo que moitas dinámicas de aprendizaxe, moitas metodoloxías de aprendizaxe, pois o proxecto ELBE 2, non? O proxecto Edisgal, que xa le damos uns cantos anos con el, continuación de outros proxectos de Escola 2.0, Escola Valar, etc. A avaliación que facemos nós, dúas avaliacións, unhas que fan o profesorado, a que fai o alumnado, e a que facemos nós como observadores e coordinadores e asesores desos proxectos. Para que se utilizan Edisgal? Para que se está utilizando os contidos educativos digitais na aula? Por que os centros queren participar en esos proxectos? Pois, respostas moi variadas, non? Para mellorar os procesos de ensino-aprendizaxe, para motivar ao alumnado e achegalo aos seus centros máis de interés, que traballen esas ferramentas que eles están habituados, parece que están habituados a traballar en elas, para ensinar en novos escenarios sociais, non? Vivimos na sociedade da información, das mensaxes, das tecnoloxías, etc., pois para ensinar dentro dese contexto e non lonxe dese contexto que moitas veces o que pasa nas aulas é que estamos lonxe do que ensinamos, do que a sociedade e a realidade nos demanda, non? Para potenciar a comunicación a distintos niveis, grupal, individual, e sobre todo para romper, eu creo que os muros da aula. Pero claro, cando rompes os muros da aula, cuestionas o magisterio dos docentes, entras moitas veces en moitos conflictos nos centros educativos, non? Bueno, pero para que se utiliza o libro digital, non? Eu, por exemplo, testando o tema de Disgal en moitos centros, coincido con algunhas cosas que decía Xesús, te das conta de que o que se está facendo é unha combinación de papel e digital. Incluso, falando cos centros, porque ahora hacemos formación cas familias, hai en moitas ocasións que as familias o que fan é imprimir os PDFs cando chegan a casa, porque hai moitos pais, moitos fillos que non se sinten seguros traballando fora do ámbito tradicional do libro de texto, non? Depende moito todos estes proxectos do profesorado, non? Da actitude que teñan. Hai en moitos centros educativos que hai unha incorporación grande, elaborando incluso contidos, e hai moitos centros educativos que os materiais digitais se están utilizando como simples PDFs que sustituyen unha pantalla o que era o libro tradicional antes de todo isto, non? Tamén estos libros, que é unha cosa que planteaba, cambia o modelo educativo, cambia a metodoloxía porque traballemos en digital? Eu penso que non. Pero moitas cosas das que decía Xesús dos libros, dos roles sexistas, de non atender a diversidade, eu creo que son dinámicas que se perpetúan entre el libro en papel e el libro digital, é dicir, que hai unha continuidade. Igual que hai moitos libros, eu traballei durante anos tamén, teño outra visión, elaborando libros de texto, traballando materiais educativos. Cando a veces quería ser moi innovador, eu lembro un proxecto no que traballei cunha editorial elaborando libros de lingua castelá e galega, que había dúas liñas, eu coordinaba as dúas, a innovadora que chamaban en el editorial e a tradicional. O consumidor da tradicional era o 90% do profesorado. O 10% escollía a liña innovadora. Entón, que pasa moitas veces con todos estes materiais? Que, bueno, que o que eu observo que ainda hai moita transposición do libro de texto tradicional e que hai moitas actividades que non deixan de ser, non son interactivas.
as actividades que comentaba Jesús, enlaza, subraya, sí ou non, é dicir, que non son auténticas actividades interactivas, pesa que sí que hai un cambio tamén en isto, non? Bueno, moitos centros te comentan, cando entras nas aulas a traballar con isto é outra parte que eu quería tocar, tamén do tema da lectura, a lectura en digital, que moitas veces o profesorado que traballa en estos entornos digitais, de libros de textos digitais, pero o tema da lectura a traballa en papel. Non? Hai moita xente que di, as lecturas que introducen, por exemplo, nas clases de lingua galega e lingua castelá, as lecturas que introducen todos os textos, que poden ser textos moi enriquecidos, que se hai experiencias de textos moi enriquecidos que te permiten traballar con el hipertexto, levarte por galerías de textos, por galerías, por otras historias. Hai algunas experiencias en lectura, en creaciones ya, libros creados para esto, que teñen só en un perfil de lectores aceptación e outro non teñen ninguna aceptación. Estos textos, os profesores os siguen traballando en papel. E a mí me recordaba unha frase de Lidia Ferreira, da pedagoga, que decía: a información está en internet, pero a lectura sigue estando no libro, non? Bueno, que pasa con todo isto? Que moitas veces o contido é o mesmo, o formato é parecido, e o único que está interesando a veces é o contexto. E o contexto cal é? Pois os comentarios, as redes sociales, todo o que surde, que rompe esas barreiras e que pode crear contido diferenciado, non? Estaba pensando, aquí en Galicia, por exemplo, agora temos de asesoría de bibliotecas escolares, pusemos en marcha un proxecto que é el B2, que é un proxecto que están 50 centros experimentais para utilizar libros electrónicos en el aula, para utilizar lecturas, libros que se utilicen online, non? Todos estos centros que empezaron comprando readers, libros electrónicos específicos, están lendo en tabletas, está tendo, por lo de agora, non sei, eu creo que é un proxecto máis de futuro, unha incidencia moi escasa nos centros. Hai comunidades, sí que é certo, como Extremadura, que agora, bueno, o caso de Extremadura, eles ten unha plataforma que se chama Librarium, que hai moitísimos centros que acaban de recibir o premio de promoción da transformación digital de los premios de registros de la Unión Europea, ¿no? Por exemplo. Así que estamos hablando de 100.000 préstamos en electrónico, Extremadura, por exemplo, 32.000 personas en este proxecto, 10.000 alumnos en clubs de lectura virtuais, non? Bueno, é un modelo ao que pouco a pouco se está intentando chegar. Que é o problema deste modelo? Bueno, os custes que teñen, que tamén pasa que algo que comentaba Xesús antes, os custes que, por exemplo, a empresa Odilo, as licencias son carísimas, introducir a máis centros, máis licencias é caro, requieren inversións, como pasa en los demás proxectos que comentaba yo anteriormente, inversiones potentes, non? Hai disfuncións en todo isto, non? Por exemplo, claro, o proxecto Elisgal se utiliza en quinto, sexto, primero e segundo de eso, pero es que aí se rompe, claro, non se pode romper. Se un alumno o habitúas a traballar nese contexto, chega a tercero de eso, volve como un retroceso, volves un pouco a la de pedra. Bueno, máis ou menos, non te dixo tempo. Vale, entón, se tal cambio é máis que nada por seguir un guión, inda que vou a romper, pero para tal. Solo unha cosa me interesa, solo unha cosa mínima, creo que sí que creo que Jesús ahora, creo que hai, non sei se tenemos tempo para o debate, non? Pero que hai moita formación, ahora se fai moita formación hoxe en día, depois podemos falar por de aquí, pero creo que calquera profesor hoxe en día, creo que en ese sentido somos unha comunidade que cuida moito este aspecto, por exemplo. É dicir, casi calquera centro quera facer formación, hoxe en día fan nos propios centros. De feito, o 90% dos centros están nos plans novos. Eu, que vou polos centros, pouca xente se queda sin formación, se a precisa. O que pasa é que eles manifesten esa necesidade. Tamén existe a formación das familias. Sí,
estamos, bueno, se estaba facendo, despois te conto tamén, tamén se estaba facendo. Non, sí, pero... E é complicado. Sí, claramente. Perdón, que vamos. Te cambio. Para as Vale. Nada, grazas por convidarnos tamén, entre outras cousas, porque desde SPG tamén tivemos unha etapa na que publicábamos libros de texto, con algún editorial, con La Iovento, moitas das persoas que están aí, coa desaparecida Nosa Terra, co Consorcio, con Vía Láctea, e tamén porque xa enganchando coa liña do que traía aquí, na liña do que falara con Silvia, de que facemos, que nos conta o profesorado dos libros de texto, e mesmo para nós o libro de texto dende SPG, que xa non funciona, tamén forma parte do libro educativo, os contos ou as persoas que se achegan con outras propostas que forman parte para eles do seu traballo, para os compañeros e as compañeras docentes. Para nós, como eixo fundamental da asociación é a normalización lingüística, a lingua e a calidade da lingua, por iso trouxen aquí o tema da norma, ainda que non vou debater sobre ela, pero fíxeme moita graza que esta semana están os funcionarios en prácticas, neste momento pasan 2 cursos obrigatorios moi interesantes, o tema de traballar a coeducación, a igualdade e o tema da lingua. E os debates que saíron no Twitter alrededor de compañeros e compañeros que están co tema da lingua é que alguén aprobou moitísima xente moi nova, que alguén dixo a ver que pasa coa norma, é dicir, a norma que xa vai alá, case que a xeración de adolescentes xa non coñeceron os cambios normativos e parece que seguimos transmitindo prexuizos. Para nós a preocupación non é a norma ou os cambios normativos, senón que o que nos comentan compañeros e compañeiros cando fan formación con nós da calidade da lingua e que ás veces que iso que eles, a xente maior fala dunha idade de 45 para arriba ou 40, que lles crea dúbidas. Por exemplo, eu iso tamén o vivín, e unha compañera comentaba, me daste conta do que é? Bueno, era un grilo, no grilo gru, no proceso de lectoescritura, que se pasou o libro digital desde editorial, da igual cal sexa. Entón, dicía eu, si, grilo gru, estaba mirando e dicía, eu estaba xa tan que estou buscando, e resulta que o problema era a cor, era un saltón realmente, non era un grilo, e dixera un cativo. Entón, as confusións xa non é só na escolla de termos, senón nas confusións que creamos. E para nós, por exemplo, o que queremos transmitir, e nós temos ese problema cando facemos formación e non a facemos con xente pois da casa, entre comiñas, que despois os materiais que a nosa intención é sempre editalos, porque a xente gustalle o que facemos e pídenos despois como as propostas, pois é que teñan calidade. E a SPG, a base fundamental é de profesores de lingua e literatura galega e do profesorado de primaria. De secundaria das outras especialidades hai, pero non hai tanta, aínda que nesta etapa na que a formación se empezou a primar, pois aumentou. No caso da literatura, acheguei aquí estes 2 libriños que para nós son manuais de cabeceira, porque o enfoque didáctico que se lle dá á literatura é dende nós, pero ao mesmo tempo en paralelo coas outras literaturas. Hoxe en día hai propostas que se están traballando por aí que non beben destes libros, pero que tamén vai nesa liña. E o tema das constelacións literarias, por exemplo, Pilar García Negro non recolle constelacións literarias, pero fálanos diso. E Paco Rodríguez, cando traballa sobre Rosalía, tamén desmonta moitos tópicos e pon en igualdade de condicións son de outros escritores. Traballase tamén a gramática desde a literatura, e entón por iso o recollín, porque ainda hai persoas que os consultan. Son para o profesorado de secundaria, resulta interesante, pero non traballan con eles como libro de texto. Eles teñen un libro de texto e achéganse a estes para que os nenos, os mozos xa, os rapaces e rapazas, fagan traballos de investigación. Por exemplo, con respecto ao libro digital, nós non temos. Eu preguntei, neste momento estou tamén en formación na SPG fai formación que hacía ensino, e o que nos dicían as compañeras e os compañeros que teñen é disgal, porque para eles o libro digital é disgal, porque despois o outro chamanlle como que lles pasamos desde as editoriais lles pasades o material en PDF, entón veno como igual, non? Como co encerado digital. Entón dicíanos que o Smart Classroom, por exemplo, que lle resulta moi útil
para a xente que traballa e que xa preparaba pequeniños proxectos porque poden modificar as súas cousas e engaden os materiais que queren, dende cuestións da historia da literatura galega, vídeos de YouTube, de booktubers, de outros institutos, é dicir, que interactúan. Para eles iso, eles comentan nos IADAS que é moi interesante, o que é o material ese digital. E aquí estaban como exemplo estes libros que se publicaron no seu momento. Eu visto desde agora, porque estes libros son das persoas da idade de Xoán Costa, Pilar García Negro, persoas que están aí na etapa de xubilarse. Eu a sensación que teño desde agora, que estou traballando, aqueles eran como unha comunidade de aprendizaxe, non? O que hoxe en día temos nós, igual a través da rede, ou cando pasas por un centro, segues en contacto con 2 ou 3 compañeiros porque conxeniaches moi ben canto ao método de traballo e segues intercambiando material indas que xa non compartes o mesmo teito. Entón, nada, estes libros eu creo que responden a iso. Estas propostas teñen exercicios de ocos, pero, por exemplo, a mí o que me sorprende é que fan, no caso do verbo e noutras que teñen, que fan como en que momento poñemos os exercicios de ocos, porque eses tamén están nas ferramentas de autor, que están no libro digital. Cando podo poñer? Pois igual, cando xa o neno ou a nena, o mozo ou a moza, xa ten estudado ese contido, ou xa queremos comprobar se o sabe ou non. Entón, eses exercicios de ocos, esas ferramentas de autor, de leválas ao libro digital ou de nós traballalo desde a aula na página web, temos moitas propostas desas, pois o que podemos facer igual é pensar onde as metemos, porque, estamos en contra dos ditados, podemos estar, pero os ditados teñen o seu sentido pedagóxico, e se os usamos ben, igual que os exercicios de ocos, que esas ferramentas poden ser interesantes de funcionar. Esta unidade didáctica de curros, nós seguimos chamando unidades didácticas, aquí o que facemos que ten un contido. Non todas pensamos que son unidades didácticas, este é do 2008, acabamos de quitar unha proposta sobre material coeducativo e non é unha unidade didáctica, realmente é unha proposta didáctica que vale para diferentes idades e que, ademais, a metodoloxía das actividades valen tamén para diferentes propostas, pero nesto conservamos igual o que nos mantén o currículum, o aspecto máis formal, pero realmente son propostas didácticas. Igual podíamos pensar que hai libros de texto que se cadra non valen só para o curso que vai destinado. A proposta didáctica dun contido da prehistoria na primaria, nos 2 últimos ciclos, igual se pode pensar que se é un texto ben feitiño e ben redondo, que non ten por que ser destinado a un curso. Igual temos un libro que é un manual ou unha proposta didáctica sobre un contido ou sobre, no caso do bacharelato e da ESO, sobre un autor ou unha autora que non serve para máis. Esta unidade didáctica é do 2008 e recolle, creo, é unha das primeiras experiencias onde metíamos o contido digital. E daquela xa estaban publicadas unhas especies de indicadores, o que hoxe venen ser os nosos estándares, noutras comunidades. E nós consultáramos para ver como desmiuzábamos a figura de curros. Esta unidade didáctica, eu participei dela con outro compañeiro, por iso tamén a escollín, porque era un pouco, na SPG, séguese traballando tamén un pouco así nesta liña, en algunhas propostas de formación. Por exemplo, a primeira que recollemos é o que hoxe se chama o grupo de sabios da aprendizaxe cooperativa. Aquí podíamos atopar esta proposta, podes atopar en cuestións de escritura creativa, en propostas de escritura creativa, e tamén se pode atopar en papel, e a mí lembrábame o que son esa especie de portfolios que fan algunhas profes, unhas carpetiñas que lle chaman lapbook, que para os escritores ou as escritoras o que podemos facer é dobrar a cartulina, abrímola, hai unha liña do tempo por baixo, que tamén temos liñas do tempo no libro digital, e ten como unha especie de petos. Nos petos podes ter o peto da biografía, o peto dunha obra literaria, que é no que cando imos ao digital e facemos, por exemplo, unha wiki sobre un escritor ou unha etapa literaria, tamén vamos enchendo de contidos. Entón, era como unha metodoloxía pola que apostábamos no ensino da literatura, pero levado ao digital. Aquí está o famoso Delicios no seu tempo, que son os marcadores, nos que tamén obrigábamos a traballar a lematización, é dicir, escoller as palabras clave para estudar e do enlace ou da ligazón que viran de curros. Outra liña na que traballamos é na que, é dicir, a asociación tamén ten un pulso, como coa administración, e na dinamización lingüística temos, por exemplo, o Correlingua, ou no que
hai unha demanda pola lingua. Neste momento, por exemplo, en moitos dos proxectos o que intentamos é que se solten. O caso das semanas do libro, o que hoxe é o Salón do Libro Infantil e Juvenil, que se segue colaborando, neste momento ten vida propia, xa non é a SPG que na xestiona. Para nós foi unha actividade que nos ensinou moitísimo e que aprendemos coas editoriais e non co libro de texto, con outros libros nos que se llas chegaban aos profes propostas para todas as materias. Eran libros de contos, pero que eles tamén facían como historias. Neste momento a SPG xestiona a Semana do Libro de Carballo, pero de aí, por exemplo, no Salón do Libro de Pontevedra están saindo materias moi interesantes que se usan mesmo ás veces noutras escolas. Nos, por exemplo, os de Carballo tamén os cambiamos. Este outro proxecto que xa deixo, e na liña da dinamización lingüística é o proxecto Terra, que neste momento forma parte dos proxecta da Xunta. Temos o Correlingua e o Tiralle da Lingua. A Tiralle da Lingua é a actividade que move máis nenos e nenas, igual que o Correlingua, pero neste momento, este ano, por exemplo, nós non temos así como unha... Se este ano funciona moi ben, po ano pode funcionar e haber moi poucos centros. E aí o que movemos é actividades para que cheguen actividades de dinamización da lingua oral, traballando a calidade da lingua e traballando con persoas que van a contar ou que lle ensinan a contar, na que nós o que facemos é aposta tamén por un modelo de lingua. Unha das actividades que tiveramos era a Europa das Linguas para traballar a dinamización e recollía aquí unha proposta que deixo na que se vía que era unha proposta que se podía traballar tamén en TIC e en presencial. A primeira incursión que tivemos da man dos concellos fora no Ciberlingua. Hai materiais editados en papel moi interesantes, marcadores, métodos de traballo, onde creo que aquí fora as primeiras propostas que non leváramos noso peso, senón que levaran os concellos e a propia organización de Ciberlingua, que eran as webquests, que son verdadeiros traballos de investigación de nenos e nenas que ainda se seguen usando nas aulas. Nós tamén apostamos por unha rede, a rede Belvís. Naquel momento tamén saiu Redeiras que non funcionou. E a Gueiro non sabemos por que, non sabemos por que, e así, a min a nivel docente tamén me preocupa non saber por que, porque creo que hai unha aposta moi forte. En cambio non funcionou. A nós o que nos está funcionando neste momento para traballar con docentes é o que se chama agora comunidades de aprendizaxe, que eu creo que era o que xa tiñan estas persoas que traballaban na SPG, que era facendo libros, que ti creaste unha rede de persoas que a que tes unha afinidade e faz unha aposta por experimentar con ese material ata o final. Nós sí que creemos que é interesante, por exemplo, na liña da formación e do que se está facendo, tanto nós como o que está facendo a administración, inda que non imos da man, pero sí que recoñecemos, por exemplo, hai un marco común de competencia digital docente que non temos, ou algúns docentes poden empezar a ter, pero que está aí, no que se nos dan unhas claves para ver por onde empezamos a tirar. Igual que hai pedagogos ou xente que está traballando nas TICs que o di, como pode ser Jordi Adel ou outros e outras. Lidia Castañeda traía aquí unha proposta de como estamos facendo nosa formación, tendo en conta esas propostas e, ademais, por exemplo, a administración, a consellería tamén ten un modelo competencial docente. Pode nos gustar máis ou menos, estamos ata arriba de horas de traballo, pero sí que é certo que ten un modelo no que nos dá unhas pistas por onde podemos apostar. No noso caso, por exemplo, apostamos porque a formación da administración debe ser nos centros e creemos que é importante, ainda que nós non a facemos nin a podemos facer, pero creemos que é importante e dignos que si lles gusta. Neste momento, por exemplo, das ferramentas de autor, nós temos aínda e funcionan, ás veces facemos concursos, os xogos do Trivia Lingua, que o podes facer na ferramenta de Genially, o Educaplay tamén ten, Ocas, e Edisgal, por exemplo, tamén lle recolle en ferramentas de autor para facer xogos. É dicir, sí que son interesantes, no noso caso, cando damos a formación, o que lles interesan é que vexan ver o proceso completo. Por exemplo, calquera profesor ou calquera profesora sabe facer un trivial ou fai preguntas e respostas co seu alumnado. E o que lle gusta ver cando facemos a formación é a onde podo leválo, a que xogo podo leválo. Pois podo leválo a facer un plickers, a facer un Kahoot, como? É ver todo o proceso. Si que lles gusta, igual que nos veñen nas guías das editoriais, ver o paso a paso, porque é o que nos dá seguridade, é o que lles dá seguridade nas aulas para facelo, porque ao fin e ao cabo elas pensan, e nós pensamos que eles saben máis que a nós. Pero se miramos o perfil competencial
da competencia digital, dámonos conta que non as teñen manexadas. Cando saen de sexto de primaria, por exemplo, non manexan o procesador de textos, cando deberían manexar para chegar á primaria. E se quitamos a competencia digital por cursos, sí que poderíamos darnos unhas pistas como docentes. Nos intentamos facelo a través da nosa formación, ver neses anaquiños que aparecen no currículum, gústenos máis ou menos, para tirar por aí. Isto nada, fixen o pantallazo de ver o que recolle realmente Edisgal no seu libro. Estas ferramentas podemos traballar con elas tamén por fora e podemos usalas pois no momento, é dicir, pois o aforcado podemos usalo para xogar cando estamos aprendendo algunhas cuestións ortográficas. Nos o que lles damos na formación é que momento a nós nos parece pedagóxico se poden usar a nós a que nos dá a formación. Ás veces, a maior parte das veces non as facemos nós. Con respecto ás cuestións que se dixeron, eu gusta meter ordenadores na aula. Eu, se fora para o meu centro, estaría... O meu director do ano pasado, tiven a sorte de estar en Barouta. Apuntaros a Edisgal, porque ten moitos pros, que estes días que comentaba así con profes, que é, temos ordenadores na aula. Non quer dicir que os vayan usar, que xa saiu aquí, pero temos ordenadores na aula. Cando senón non os temos. E dependendo de onde esteamos, moito menos. Gemma Lluch, que non se lee así, ten este libriño, estivo estes días aquí en Santiago, nas bibliotecas, ve moitas veces, traballou moito con Felipe Zayas, que traballaba tamén no ensino de literatura a través de secuencias didácticas. Ela di que os contidos escolares no libro están cuestionados. Eu creo que están máis cuestionados por nós adultos que polos cativos e as cativas, porque a eles gusta ter o seu material, ter algo onde recoller as cousas. E ela aí fai un análise moi interesante de que tipos de lectura se fan na pantalla e con todos os artefactos, é dicir, co móvil, coa tablet e co ordenador. É como nós como docentes, é dicir, é como unha perspectiva dela que é, vamos, é dicir, que ten experiencia en temas de lectura, en relación da lectura coa escritura e na percepción que se ten, fai unha lectura moi interesante. Eu recollín isto así porque outras ás veces, cando na SPGA temos así, é dicir, eu creo que si é importante que non pasemos todos e todas, e tamén os profes, que non pasemos os erros do que temos, porque a min o libro non me gusta, pero a verdad, a min o libro axúdame moitísimo ás veces a ver os niveis, a proposta didáctica. Hoxe en día todas as propostas didácticas recollen moitísimo material en digital, en papel, é dicir, para primaria temos a orella pendella, temos recursos xa seleccionados que están tamén no portal de Avalar da Consellería, pero, por exemplo, claro, nós tamén coeducamos e educamos, é dicir, termos isto nun libro de texto no que temos que ensinar a nosa historia, aquí falta, é dicir, tampouco lles contamos toda a verdade. Entón, para nós isto tamén é importante. Isto chegou unha mamá e trouxenos así a xeito de anécdota un pouco. É dicir, faltamos nós aí na nosa historia, non? Entón, un pouco que si para nós é importante que esos contidos que se revisen, que co decreto que temos, aínda tendo moitas eivas, hai cousas moi interesantes. E nada, recollín así a xeito de final esta acuarela de Sechu Sende, que son as mulleres sachando nun libro, porque realmente é como unha metáfora de que todos e todas temos que sachar e temos moitas ferramentas. Nos, o noso traballo con respecto ás editoriais é como en convivencia, porque, por exemplo, para nós, sobre todo en lingua e literatura, nos obradoiros que facemos de animación á lectura, nas semanas do libro que tivemos, ou cando temos actividades de escritura creativa, para nós é a ferramenta fundamental. Entón, un pouco, non sei se vos achegamos así algo interesante, esta era así a proposta que traíamos, así moi sachada tamén para diante. E nada máis. Hai moi pouco tempo, 5 minutos, se alguén quere facer algunha intervención ou abrir un brevísimo turno de réplicas contra réplicas e conclusións. Non é réplica ni nada, a do que falabas de Gemma Jung e de que ela insiste moito, por exemplo, son estas contradicións que moitas veces eu quería plantear a largo da intervención. O noso alumnado, o dispositivo que máis utilizan para ler
non os máis cativos, falo de secundaria, falo xa do último ciclo de primaria e o móvil, e nos nas aulas nunca permitimos que, por exemplo, que un debate que está moi na sociedade se utilizar o móvil, pero, por exemplo, datos estadísticos é que o porcentaxe de lectores maiores é de 14 a 24 anos, e dentro desa porcentaxe a ferramenta que utilizan para ler textos curtos, é verdade que habría que valorar isto da brevidade e todos estes temas que está tan en boga hoxe en día, que se está intentando, é o móvil, por exemplo, os smartphones e despois as tablets. Nos traballamos con tablets, parcialmente nas aulas hai poucas tablets, nas bibliotecas, etc. Sí que hai ordenadores, etc. Pero os móviles é un instrumento que non utilizamos casi, hai alguna experiencia en Galicia, pero moi pouquinhos, non en ese sentido. De algunas cosas que decías, non sei se ti queres decir alguna outra cousa, porque hai miles de cousas, para 5 minutos é complicado, non? Bueno, é que xa nos estamos apartando, reducir. Eu viña coa idea do proxecto, pero en todo caso, como así algunhas cousas nas que non afondei, non? Eu quero insistir entre as múltiples cuestións que aparecen no resultado do estudio, pero indo tamén máis aló, non? Que no caso do tema da formación, por exemplo, nós o que estamos detectando, e a xente que traballamos no ámbito da pesquisa dos materiales didácticos digitais, é que non é que non sexa complementaria, que sí que o é, non? Pero que hai tamén unha especificidade de formación nestes ámbitos. É dicir, a veces falamos, que xa temos formación en tecnoloxía, sí, vale, pero é que, por exemplo, as cuestións, cando queremos falar de tránsito, combinación, cuestións híbridas, e todo este tema, eso tamén necesita unha formación dun certo grado de especificidade. A utilización, por exemplo, ou favorecer metodoloxías alternativas de non dependencia exclusiva dun libro de texto, sexa impreso ou digital, eso tamén necesita ser ensinado de xeito explícito, porque a mí, por exemplo, eu imparto a miña materia de diseño, unha delas, de diseño e elaboración de materiais didácticos en cuarto de mestre. E a mí me di o alumnado, é dicir, teño agora no segundo cuatrimestre, e me di, pois eu se ti non me falaras desto, ou se outros compañeros e compañeras non me falaran desto, eu daba xa por feito que isto iba por piloto automático, é dicir, eu chegaría a un centro e utilizaría isto desta maneira. Iso para mí tamén necesita unha clara aprendizaxe. Outro elemento, e dende aí creo que temos aportado, e además conxuntamente coa Asociación Galega de Editores, e procuramos incluir aí a todos os diferentes membros da comunidade educativa que poden ter algo que dicir, é o tema da avaliación dos materiais e os recursos didácticos. E creo que aí o seminario que puñemos en marcha dende Nova Escola Galega, conxuntamente con todas as institucións, a Asociación Galega de Editores, universidades, distintos colectivos e universidades, creo que dá un pé, porque a aprender a avaliar, a aprender a analizar, a aprender como utilizar, porque o que estábamos vendo é que xa levamos 10 edicións e desenvolvendo seminarios de avaliación de diversidade de recursos, entre eles libros de texto, impreso e digital, pero notábamos que había unha carencia, un déficit de formación importante que o docente e futuros profesionais e de diferentes sectores de como analizar un recurso, do que analizar do recurso e de facer explícitas cuestións que xa un tiña interiorizado como normais e que non tiña por que ser así, non? E eu creo que se bota tamén en falta, hai que aprender o que eran os modelos. A pedagogía Freinet no día de hoxe é, por poñer un exemplo entre outras pedagogías, é máis válida e é posible que nunca. Pero tamén hai que aprender no día de hoxe a saber trasvasar e comprender esa pedagogía, modelos xa coñecidos ou alternativos ao día de hoxe. E iso hai que tamén ensinalo. Que a posibilidade existe, pero tamén hai que ensinar a descubrila. Sí, non sei, non hai tempo, pero eu creo que hoxe en día, falamos dos contenidos educativos e de todo eso, os contenidos digitais non son necesarios para cambiar metodoloxías. Hai moitos centros, hai moitos centros que cambiaron moito a metodoloxía e que traballan sin libro, nin digital, nin libro en papel, que fan eles materiales e traballan tanto mañana por proxecto. Eu creo que, sobre todo en secundaria, sei que hai unha laguna moi grande, pero eu creo que sí que hai moitos cambios pedagóxicos e moitos centros que están facendo
proxectos interdisciplinares, por proxectos de moitas formas, e que calquera centro, non teño ningún interés porque son moi crítico ca administración, calquera centro que plantee hoxe en día unha necesidade de formación se atende. É o que quería decir. Unha intervención... Una pregunta simplemente por cerrar el debate. Pechamos, sí que pechamos. Me ha interesado mucho y me ha parecido muy bien. Además, yo con mucho cariño a nuestro amigo Jesús, lo seguimos desde hace mucho tiempo, como a todo este equipo. Me gustaría, como presidente de la Asociación Nacional de Editores de Libros Educativos, que vendemos 800 millones de euros todos los años aproximadamente, y ponemos todos los años 44 o 45 millones de ejemplares a disposición de 8.200.000 alumnos aproximadamente, 700.000 profesores y 25.000 centros educativos, que duplica la facturación de Alemania teniendo la mitad de la población alemana. Desde esta perspectiva y el conocimiento de 15 años como presidente, la primera cuestión, no os da que pensar que en Silicon Valley no utilicen los hijos de los que crean la tecnología en la educación hasta que no tienen más de 15 o 16 años. Esa es una primera cuestión. Y que utilicen la pedagogía Waldorf, que es ir al siglo XIX, básicamente, no ya a Montessori, ¿no? ni siquiera a Freire, pero también, unido a esto, la autocrítica de la falta de formación de calidad de un porcentaje significativo en comparación con centros europeos y no solo con Finlandia, de los alumnos que salen de nuestras universidades, porque a mí me gustaría enfocar también el tema de la formación desde las universidades, porque que los profesores nos critiquen a nosotros, teniendo el 95% de nuestras directoras mujeres, que desde hace muchos años, con el tema del sexismo, que lo olvidamos como oro España, ¿no? Y para que nuestros contenidos visibilicen la mujer y para que se tenga en cuenta el tema de la unidad de género, pues nunca veo estudios de autocrítica de la falta de formación de calidad en nuestras universidades de magisterio y de pedagogía, teniendo los peores docentes y con la menos competencia digital en comparación con los países más avanzados de nuestro entorno. Digo un poco para que con la complejidad que tenemos en la educación, cada palo que aguante su vela, porque lo que no podemos poner es un inspector detrás de cada profesor. Yo lo que estoy soportando todos los días en la consejería en Aragón, me han creado un consejo de supervisión histórico para que el tema de la corona catalana aragonesa no aparezca más en ningún sitio. En Baleares me acaban de convocar a la sociedad civil balear para lo contrario. En Navarra, para que el euskera no aparezca como, vamos, estamos en un país de locos que, haciendo horas, que pongamos un poquito de sentido común, porque de lo que he oído aquí esta tarde, quitando a la profesora que ha centrado el tema en su contexto sociocultural y económico, que es digno de mención porque es una excelente profesora, y lo demás me parece que es bastante más complejo de lo que ponemos en la mesa. Y el tema digital, primero, el libro de texto está superado como concepto. Hoy ninguna editorial, y de las que habéis puesto ahí, me llama la atención que el estudio la veis con Digital Test, que es una empresa que nace digital, y la otra, que yo no sé ni el nombre porque el mercado que tiene me parece que es irrelevante, pero hombre, quitando Santillana, pero es que Santillana, el producto digital estrella que tiene, no lo puede comercializar en España porque las administraciones lo prohíben por el uso de intervención que tenemos nosotros. Bueno, podría seguir así y no acabar, pero luego lo que quiero vamos a hablar un poquito de las cosas en su sitio, me parece a mí. No sé si alguien quiere contestar, Pero favor, brevísimamente, porque si no nos votan, Eu comparto gran parte das cousas que se di, o que pasa que habría que ter máis tempo tamén para poder demostrar outras. Quero decir... Como decís Silicon Valley, ya lo conoces tú porque tú estás puesto en el día. Allí los colegios que están proliferando son los que no usan la tecnología y son los que crean la tecnología. A mí eso me da un poco que pensar. Es como cuando un tío crea un coche y ya no lo conduce. Bueno,
bueno, eso pasa, Claro, pero hay un tema pasa generalizadamente hay un es tema de que mercado. el 100% de los directivos de Silicon Valley llevan todos sus niños a sitios donde no utilizan la tecnología que piensan. Hay un estudio la semana pasada que ha salido que es muy interesante de ventajas e inconvenientes del uso de las herramientas digitales y del papel. Y el estudio que se acaba de sacar de análisis e investigación sobre el criterio de las familias, el 82% de las familias, está colgado, me parece, el estudio en alguna... utilizan el libro de texto como referente esencial y tema de aprendizaje. Ahora mismo me acaba de llegar una carta de una comunidad autónoma diciendo que un libro no se adapta al currículum. Y hay un estudio de la Fundación Germán Sánchez Ruiz Pérez publicado el año pasado que habla de que durante el año 2018 ha habido un bajón muy significativo en utilización de las herramientas digitales. Muchas colegios han empezado con la experiencia digital y los padres, no los profesores, los padres han obligado que la dejen. Sí, pero eso estaba de relieve en el estudio, ¿eh? Sí, pero lo que te totalmente. que estamos hablando de una realidad muy compleja, pero sin con duda. Situaciones como las que yo he dicho, 17 situaciones autonómicas de locura que te cambian de un día para otro y donde Galicia especialmente es una de las peores en el diseño que ha hecho de la adopción de digital. Porque primero va contra la libertad de cátedra y de enseñanza, está propugnando el que sean elementos externos los que dirijan la creación de contenido, y no digo ya la experiencia corrientes, que sale precisamente como una tecnológica que da un servicio exclusivo a una de nuestras empresas y que luego su experiencia va derivando hacia otros derroteros. Y que este año le han quitado la relación que tiene con el proyecto EDISGAP y se lo han dado a Everis, que es otra empresa que también está mucho más potente y que está empezando a meterse en el mundo digital y que contrata editores externos para hacer la función editorial. Y ahora resulta que los editoriales que estamos pagando impuestos aquí en Galicia y los que estamos apostando por la educación en gallego nos dejan al margen de un planteamiento de colaboración con la educación. Gracias. Acabamos. ¿Sí? Hay bares donde podemos seguir falando. Hasta mañana. Hasta mañana.